Bo día. A vivenda, sen dúbida, tense convertido nunha das principais preocupacións da cidadanía. A presión turística, a escaseza de vivenda asequible, a dificultade de emancipación dos máis mozos e a transformación do mercado do alugueiro teñen configurado un escenario de que exixe reflexión colectiva e decisións valentes. De aí xorde a necesidade de establecer
espazos de diálogo, espazos de análise, como o que hoxe nos convoca aquí, nos convoca neste foro conversa que organiza a Cadena SER, neste hotel NH Collection, un foro conversa que se pode seguir a través da nosa web por streaming, a través de radiogalicia.gal. Santiago, cidade habitable cara a un modelo urbano máis xusto e máis sostible, así se chama este foro. Queremos comprender como chegamos ata aquí, como chegamos ata esta situación, pero sobre todo, que ferramentas existen e que decisións poden permitir que Santiago siga sendo unha cidade habitable, diversa e cun proxecto de futuro. Os datos, a verdade é que son demoledores. Un informe publicado recentemente polo Banco de España indica que as cidades de Vigo e de Santiago son as zonas de Galicia máis caras para poder adquirir unha vivenda. A compra dun piso, por exemplo, require de máis de 6 anos dos ingresos familiares íntegros. Preocupante tamén a falta de stock. Segundo ese informe do Banco de España, Galicia lidera a caída do stock de vivenda nova e queda cun mínimo histórico de apenas 15.000 inmobles, parte deles en zonas sen demanda ou en zonas sen conservación. As administracións deben de xogar un papel fundamental. En moitas ocasións é necesaria unha colaboración que está brillando pola súa ausencia. Vemos como o Goberno central está enfrontado coas comunidades autónomas, como en moitas ocasións as comunidades autónomas tamén están enfrontadas con aqueles concellos que queren tomar iniciativa e liderar medidas para tratar de buscar solucións a esta crise. Son asuntos dos que imos a falar esta mañá nesta nova edición do Foro Conversa, que imos a inaugurar coa axuda da alcaldesa de Santiago, Goretti San Martín. Alcaldesa, que tal? Moi bo día. Pois moi bo día, encantada de estar aquí. A verdade é que non podía ser mellor escolla este tema da vivenda, un tema que preocupa e moito. Eu creo que sobarda ademais os límites do término municipal de Santiago para ser un problema conxunto, xa non diríamos de toda Galiza, de todo o Estado español e de moitas cidades do mundo. Non? Sen dúbida, alcaldesa, estamos a falar, como vostede dito, unha das principais preocupacións, así se recolle nas principais enquisas, é unha das principais preocupacións para os cidadáns. Agradezolle que este connosco esta mañá para abordar un asunto que, sin dúbida, é unha preocupación da cidadanía. Preguntolle, alcaldesa, están as administracións sabendo dar resposta a esta preocupación? Eu penso que o que estamos todas as administracións, iso sí, preocupadas por esta cuestión, e o que faltaría, como ti ben dís, é que existise unha boa coordinación, sobre todo aquelas administracións que teñen máis recursos e máis capacidades. Desde logo, desde a administración municipal, nós temos claro que a política de vivenda ten que ser unha das políticas máis importantes que poñamos en marcha, e nós levamos tempo facendo apostas. Eu creo que apostas moi importantes. Primeiro, no tema de rehabilitación, a necesidade de que poida haber unha rehabilitación de edificios. Fixemos unha primeira proposta á propia Xunta de Galiza para que houvese unha compra de edificios por parte do propio Concello de Santiago e logo propostas de rehabilitación, pero agora acabamos de lanzar esa proposta de que imos dedicar 3 millóns de euros a esas políticas de rehabilitación absolutamente necesarias e que logo o consorcio facéndolle esa solicitude para que o consorcio asuma a súa rehabilitación. Pero aparte diso, levamos ao final esa proposta de zona de mercado residencial tensionado, custou nos traballos sacalo e ese é un dos problemas que ti sinalabas, porque resulta, claro, que a propia administración galega resulta que non é partidaria dunha medida que se permite pola normativa estatal e que ao final vai acabar sendo unha realidade, país que puido ser antes e que é absolutamente fundamental para conter os prezos. Que vai a supor para Santiago esta declaración? Pois o que vai supor é que poida haber unha contención de prezos real, que é un dos problemas. Aquí a xente marchaba de Santiago durante unha época, xa hai anos, para poder comprar vivenda e seguía facendo vida en Santiago e considerándose de Compostela, mas ao final tendo que mercar fora, e o problema é que agora isto xa estaba acontecendo cos alugueres, cuns prezos de alugueres absolutamente desorbitados que temos que conseguir topar, conseguir deter. Pero eu creo que o problema está en que non podemos actuar nunha única medida, non é só a declaración de zona de mercado residencial tensionado, todo isto ten que vir acompañado, por exemplo, de conseguir que as vivendas sexan vivendas e que se utilicen para uso residencial, e aí toda a regulamentación alrededor dos pisos turísticos é fundamental, como é fundamental a promoción de vivenda protegida, e como decimos nós, non só nos arredores das cidades, senón que tamén estea no centro, como esa parcela peleteiro que conseguimos desbloquear, ou a rehabilitación que imos facer por iniciativa propia nos edificios da Caramoniña, ou modificacións de
de planeamento que serven tamén para que, por exemplo, a xente poida rehabilitar vivendas de tamaño máis pequeno, máis reducido. Sabe que a Xunta di que esta medida, declaración de zona tensionada, non serve para nada. Bueno, eu creo que as cifras están aí, está ben claro que hai en cidades, o problema é que, claro, cando non se quere nin experimentar, o mellor é cruzarse de brazos e deixar, pois, a política de deixar que a lei do mercado siga o seu rumbo sen ningún tipo de control, xa se ve o que serviu durante este tempo. En todo caso, o que haberá que facer, e nós témolo, pois unha serie de medidas correctoras que vayan tamén ao mesmo tempo avaliando que é o que se vai facendo. Eu creo que hai algunhas cuestións que nós puxemos en marcha que xa se ve que están dando solución. En Santiago de Compostela, pois, as vivendas de uso turístico están descendendo, a pesar de que non o fan noutros lugares. Imos ter esa política de rehabilitación e vamos a ver vivenda protegida no pleno centro das cidades. A zona de mercado residencial tensionado, se aprobasen inicialmente cando nós tiñamos absolutamente todo rematado, pois nestes momentos xa poderíamos estar vendo os seus efectos. Agora ainda temos que inicialo, pero insisto en que hai unha serie de medidas alrededor dela que van funcionar. Firmou aí 2 semanas a cesión de 2 parcelas en Volta do Castro para a construción de 34 vivendas públicas. Van a ceder máis parcelas próximamente á Xunta de Galicia? Pois temos outra aí pendente, outra parcela no Restollal, unha parcela que tiña pois algún problema administrativo que se está intentando solucionar. Por suposto que nós colaboraremos, non, con esas cesións. Esas 2 parcelas que decías na Volta do Castro, pois son parcelas valoradas en alrededor de 1 millón de euros. Eu creo que é unha contribución moi importante de Santiago de Compostela. Cederemos outra e logo, claro, temos pois tamén todo o que vai significar a construción de vivenda protegida, xa digo, na parcela Peleteiro, unha construción moi importante de vivenda protegida, e a regulamentación, eu creo, a normativa que debe acompañar todo o novo desenvolvemento que faga a Xunta en Mallou, onde está ben que se faga vivenda, pero tamén, desde o punto de vista do Concello, temos que mirar que toda esa vivenda e todos eses espazos sexan espazos que sirvan realmente, que teñan espazos de socialización, boas conexións, bons servizos, porque ao final, se non son así, nós entendemos que a vivenda debe ir acompañada en Santiago de Compostela de maneira moi clara de políticas de protección do comercio de proximidade, como fixemos na cidade histórica. Falábame agora de Peleteiro, en que punto está ese proxecto? Cando empezaremos a vislumbrar esas vivendas que se proxectan nesa parcela históricamente tan demandada no centro da cidade? Pois eu creo que, sin ninguna dúbida, será no ano 2027, o próximo ano será o ano desas vivendas de Peleteiro. Agora estamos rematando que é o proceso de equidistribución, despois de aprobar definitivamente o planeamento, e en canto iso pase a formar parte xa da empresa pública de vivenda a nivel estatal, será o momento xa de comezar a demoler. Estamos en contacto directo e constante co Ministerio e, desde logo, creemos que eles tamén teñen moito interese desde o Ministerio de que este proceso se poida axilizar. Adquirir un piso a día de hoxe na cidade é prohibitivo para a grande parte das familias. Preocupa a fuga que isto está a supor de poboación a concellos da contorna? Ben, eu creo que esa fuga, insisto, que non comezou agora, que é unha fuga que leva xa... leva moito tempo. Que leva moito tempo, xa digo que coñezo moita xente que foron compañeros meus de traballo, de promoción, que en algún momento determinado acabaron marchando, acabaron saindo, e o problema para nós, xa digo, preocupante que iso se poida producir co alugueiro. Por suposto que nos preocupa, por eso consideramos que debemos conseguir mobilizar as vivendas baleiras, tamén con esa proposta de poder gravar o IBI, as vivendas baleiras, de poder facilitar que haxa, pois eu creo que puxemos en marcha iniciativas que foron únicas, que haxa un registro de soares donde se vayan apuntando os edificios que están en estado ruinoso, está moi ben, pero se eses edificios acaban todos caducando porque nunca se acaba completando, pois non se lanza unha mensaxe que nestes momentos este goberno foi valente, deu un paso e avanzou, que foi que se pudese poxar, non, por primeira vez un edificio que vai ter unha nova vida. Eu creo que foi unha mensaxe que a xente está vendo, e non sei se ti observas, pero conforme vou pola cidade histórica, pois agora vemos que hai moitas cousas que se están movendo. Aí está o edificio de Olmedo, non, que está justamente recuperándose, a casa modernista, nas casas reais, estamos co proxecto da Sala Iago, que en breve irá para diante, non, o tema da licenza, é dicir que eu creo que hai unha mensaxe lanzada e vai haber unha recuperación,
pero estas políticas, as políticas de vivenda non son políticas curtopracistas, non son algo que tomes unha decisión agora, unha medida e que o vayas ver nun ano. Necesitamos un percorrido de 3, 4 anos, 5 anos para que iso se poida acabar vendo. Cando un pasea pola zona bella, precisamente ve iso que vostede decía, non? Pero tamén ve cada vez a máis turistas, non? A máis presencia de persoas que visitan a cidade. No caso da nosa cidade determinante tamén o turismo a hora de confeccionar as políticas de vivenda, como a proliferación das vivendas turísticas que están a condicionar tamén o mercado aquí en Santiago. Sí, desde logo que non son a única causa, evidentemente, do problema da vivenda, como dixemos moitas veces, pero sí que o que fan é restar parque de vivenda para uso residencial. En todo caso, o que de primeiro, na cidade histórica xa non poden existir, evidentemente, pero acaban desprazándose para os arredores, pero eu quero dicir que esa regularización, esa normativa para regular as vivendas de usos turísticos é determinar unha serie de criterios, de condicións para poder poñerse, para poder establecerse, fixo que se reducisen, aínda que agora igual, aínda non vexamos os resultados. Eu insisto que tanto no READ non como en todos os informes o que se está vendo é que fronte a outras cidades onde cada vez aumentan máis, aquí reducímolas alrededor dun 25% cada ano. Por certo, alcaldesa, cando estará lista a aprobación inicial da reforma do PEXón sobre usos de hospedaxe? A suspensión cautelar de novos establecementos chega, se non teño mala data, ata febreiro do ano que ven, non? Ate febreiro do ano que ven, sí. Refiriste ao tema de aqueles edificios que teñen que se fan nun edificio exclusivo, non? Sí. E que decidimos tamén mirar porque tamén observamos con certa precaución e tamén alertados por algunhas colectivos de asociacións veciñais, pois que había esa parecía que petición, non, importante de vivendas de pisos de uso turístico en edificios únicos e singulares, e estamos tamén rematando de facer o estudo para poder levar ao pleno esta proposta, non, a proposta final. Está seco informe. Será, bueno, non sei, agora despois teredes falar co concelleiro de urbanismo, que é o que está no día a día, e iso de poñer prazos, en principio vou agardar, pero será, desde logo, eu sei que se está traballando de maneira intensa desde o Departamento, desde o Servizo de Urbanismo neste tema. Imos a falar diso a continuación na seguinte mesa, alcaldesa. En todo caso, comprende a frustración que pode sentir un mozo, unha parella moza, incluso familias xa con fillos que teñen que dedicar boa parte do seu salario a alugar un piso, xa non digamos a mercar, senón a alugar un piso na nosa cidade. Comprende esa frustración? Por suposto que sí, é lógico, hai moitísima xente que ás veces ven e di, eu quero volver a vivir en Santiago, estou agardando, e eu, insisto, creo que as políticas de vivenda que estamos levando a cabo, con esa coordinación e con esa posibilidade desas rehabilitacións importantes que imos facer na cidade histórica, 3 millóns de euros, incluído para iso, coa declaración de zona de mercado residencial tensionado, coa proposta para que se poidan dividir e rehabilitar pisos de menor tamaño na cidade histórica, coa construción de vivenda protexida tamén necesaria. Eu creo que verémolo nun prazo duns anos, veremos realmente unha baixada de prezos. Con esa política de contención que nos vai, de contención de precios que nos vai deixar a declaración de zona de mercado residencial tensionada, eu que lle diría é que algunha da xente é que agarden un pouco. Hai algunha xente que xa está retornando a Santiago, tives esa idea. Eu creo que nos últimos tempos hai xente que me di, pois decidín irme fora, pero agora pois vou regresar, vou volver, porque eu creo que ven con moita esperanza pois o futuro dunha cidade máis habitable, porque as políticas de turismo tamén que están levando van nesa liña, non, de favorecer sobre todo pois as persoas que viven aquí, non? Queda un ano, alcaldesa, para as eleccións. Diría vostede que as políticas en materia de vivenda son a súa mellor carta de presentación de cara a esas eleccións? Eu creo que as políticas de vivenda son unhas das mellores cartas de presentación. Hai outras tamén relacionadas cas políticas de mobilidade, porque a ninguén se nos escapa que a resolución do contrato de transporte, que estamos aí pois a pique xa da adxudicación completa, era tamén, e é algo que favorece a vivenda, porque que tamén as cidades sexan habitables no sentido de reducir o tránsito, reducir a presenza de vehículos, facer que o centro sexan as persoas e que a xente se mova máis en transporte colectivo. Para iso ten que haber un transporte colectivo moderno,
moderno, que incorpore tamén, como sempre dicimos, pois que haxa bus nocturno, que incorpore que haxa liñas para o rural, que haxa mellores frecuencias, toda esa liña Transantiago que vai atravesar pois desde Porto de Conxo até pois os límites con Sigüeiro, todo iso vai marcar un antes e un despois. As políticas de mobilidade, de facer que haxa carrís bici, de buscar prazos de socialización e a maiores accesibilidade, e as políticas de vivenda, por suposto, creo que son unha moi boa carta de presentación. Ainda queda un ano. Que medida quere aprobar sí ou sí antes de que remate este mandato? Bueno, si ou si, desde logo queremos adxudicar o contrato de transporte, eso é evidente, e queremos que algunhas destas políticas de vivenda estean en marcha, con esas propostas de todas as medidas que están alrededor da declaración de zona de mercado residencial tensionado e botar a andar esa proposta de compra de edificios na cidade histórica. Creo que eses 3 millóns de euros, desde logo, van ser un exemplo moi claro de que se pode rehabilitar esa vivenda baleira para favorecer que a xente volva a Compostela. Cree que neste ano que queda antes das eleccións se vai a reunir co presidente da Xunta? Pois non o sei, pero iso vai depender do presidente da Xunta. Desde logo non será por temas que non teñamos para tratar. Había, ademais, un compromiso de que nos reunísemos para falar do Estatuto da Capitalidade, da cantidade que nos corresponde por esa capitalidade, onde levamos moitísimo tempo cunha débeda histórica da Xunta de Galicia con Santiago que non acaba de cumprir. Había, a idea de que o presidente da Xunta ia poder reunir o Consello da Capitalidade, non o fixo, non sabemos por qué. A verdade é que é inexplicable que o presidente da Xunta non atope un momento para reunirse coa alcaldesa da capital de Galiza. En todo caso, nós seguiremos defendendo os intereses de Santiago, debémonos a veciñanza, levamos traballando intensamente estes 3 anos por ela e seguiremoslo facendo, buscando a coordinación co resto das administracións. De feito, a esta hora está reunido o goberno galego con representantes do goberno local, con técnicos do Pazo de Raxoi, para abordar un aspecto tamén fundamental e clave na nosa cidade, que é a construcción do parking no Hospital Clínico, a humanización do entorno do hospital, un asunto no que ata de agora tampouco houbo moi boa sintonía entre ambas administracións. A Xunta de Galicia non aportou de momento a documentación que tiña que aportar o Concello? Pois a verdade é que non, nos levamos 2 anos desde que se asinou ese protocolo. O certo é que falando con bastante frecuencia que a conselleira a este respecto, pois dicíndolle e solicitándolle que pasa con tanto atraso e tanta demora, o que se nos comentou era que había eses atrasos por cuestións do que os trámites administrativos, pero que iba a haber unha comisión de seguimento. Finalmente tivemos que solicitala por escrito no pasado mes de decembro e esa comisión de seguimento convocouse para hoxe. Pero o normal sería que tivésemos antes en riba da mesa algún informe, algunha idea de por onde se vai ir. En todo caso, para nós o importante é que se construa o parquindo clínico, que se melloren tamén os accesos a toda esa zona, porque a política de mobilidade para nós todo é moi importante e creemos que hai que axilizar os prazos, porque a xente di, claro, está aí o protocolo asinado, nós sabemos tamén nos pasa a nós, que o certo é que os trámites administrativos para a licitación, a redacción de proxectos, ás veces van moi lentas, pero nestes momentos temos que dar un empurrón final porque non se entendería. É moitísima xente que vai todos os días ao hospital, con problemas ademais de mobilidade e que non ten onde deixar a uns prezos razoáveis e ás veces nin siquiera iso o seu vehículo. É algo inaudito que en pleno século XXI siga acontecendo iso no entorno do Hospital Compostelán. Ten a sensación, alcaldesa, de que en ocasións a Xunta de Galicia está utilizando recursos públicos para facer política, sobre todo agora que queda un ano para as eleccións? Bueno, eu creo que é mellor, eu creo que en todo caso a nós o que nos move o interese de Santiago, creo que debemos de deixar de lado ese tipo de cuestións e que todo o mundo debemos estar centradas non en plan electoral, senón en defender os nosos intereses. Nese sentido, eu o que sí creo é que a Xunta de Galicia ten unha débeda histórica con Santiago de Compostela que non acabou de cumprir. Unha débeda histórica no que se refire a infraestructuras deportivas, pois non construción de infraestructuras deportivas en Santiago fronte a outras cidades, a débeda histórica no Estatuto da Capitalidade e unha débeda histórica en todo o que é o tema da mobilidade e concretamente ese parking do clínico. Alcaldesa, imos a pechar falando, como comezamos, falando de vivenda. Cree que Santiago é unha cidade máis habitable que hai 3 anos? Eu creo que é unha cidade máis habitable, creo que se avanzou en cuestións que teñen que ver coa protección do comercio, con intentar conseguir que non houvese esa proliferación de tendas
vivendas de souvenirs, con avanzar para buscar a maneira de que aqueles lugares e aqueles edificios que están en ruínas, pois ao final poidan ter unha nova vida, con políticas que ademais están falando de elementos que imos ver para o futuro, de esa mobilidade toda do conector central, que imos a revisitar, a reflexionar sobre ela, e vai haber un antes e un despois, con todos os proxectos que está habendo alrededor de Santiago de Chile, Praza de Vigo, de Ensanche, fundamentalmente o que temos que ter ese futuro de esperanza, que eu creo que está moi deseñado e moi repensado por este goberno. E nese sentido, insisto, nós fuximos de medidas curtoprazistas e nós o que facemos é traballar e pensar o Santiago dos próximos 5-10 anos. Temos preparadas dúas mesas, unha delas cunha mirada máis social sobre a problemática da vivenda, outra máis técnica na que os expertos nos axudarán a trazar o camiño que deben seguir as administracións, así que, alcaldesa, lle agradezo moitísimo que nos axudara a inaugurar este foro no que vamos a falar dun dos problemas reais, dunha das principais preocupacións dos composteláns. Gracias, alcaldesa. Pois moitas grazas a vos e que sexa moi boa xornada. Tomaremos boa nota das conclusións. Gracias, alcaldesa. Bo día. Pois imos a continuar falando de vivenda esta mañá neste foro. Santiago, cidade habitable, cara un modelo urbano máis xusto e máis sostible, é o nome dun foro no que queremos abordar a crise da vivenda, como decía, cunha mirada máis social, desde unha perspectiva máis ampla, a mirada dos máis mozos, pero a vivenda non é só un problema para a xente moza, tal e como está o mercado, alugar ou comprar unha vivenda convértese hoxe en día nun privilexio para prácticamente calquera. Así que imos abrir mesa de análise e acompáñanme esta mañá Ana Pardo, que é a directora do ONG Provivenda, integrada na Rede Galega contra a Pobreza. Hola, Ana, que tal? Moi bo día. Hola, bons días. Está tamén connosco Vicente Martínez, que é representante de Agalín, da Asociación Galega de Inmobiliarias. Hola, Vicente, moi bo día. Hola, bo día. E tamén Andrés López, da Plataforma Galega Vivenda Xa. Hola, Andrés, bo día. Hola, bo día. É o acceso á vivenda o principal problema a día de hoxe do noso país, Andrés? Eso din as enquisas, non? Que pasou de ser terceiro ou quinto problema a ser o primeiro, por riba do desemprego, da cuestión económica, ou da guerra incluso. Pero iso non é casual. Eu creo que é pola presión social que está vendo, porque hai 2 anos non recordo que se falara tanto desta problemática. Falábase doutras, quizáis, relacionadas coa vivenda, como o tema da ocupación, por exemplo. Recordo que eso estaba nos medios todos os días. Nalgúns medios. Anuncios, non en todos. alarmas antiocupación e cosas así. Pase niño, co traballo, creo, de moitos colectivos, puxose ese problema no primeiro posto, e é por iso que ahora as administracións parece que cambiaron o discurso un pouco. Ana. Bueno, eu creo que, como dice o compañeiro, as enquisas o dicen e a realidade é que era algo que viñamos detectando desde fai moitos anos, sobre todo focalizado con certos grupos de poboación. O que acontece e o que solo trasladar, e que, bueno, estábamos falando tamén antes, é que agora temos unha realidade na que de repente o problema da vivenda xa non só toca a ese grupo de poboación máis vulnerable ou que sufren moitas veces o estigma ou prexuízo como factor clave do seu acceso á vivenda. Entonces, cando agora xa está dando de bruces con, bueno, rapaces e rapazas novos que teñen estudios, que están traballando, que teñen unha serie de ingresos, pero ainda así non consiguen acceder a unha vivenda digna, familias, non, que teñen unha dificultade, pois entonces sí que é verdade que digamos que isto xa copa todos os medios de comunicación, as axendas políticas, pero inevitablemente isto viñamos advertindo xa desde o 2016 de que isto estaba pasando en moitos grupos de poboación. Andrés, Vicente, perdoa. Sí, desde logo Santiago non deixa de ser algo diferente ao que está sucedendo no resto do país. Sí que existe ese problema de vivenda, obviamente, e o gran problema nesta cidade agora mesmo quizá o teñan as persoas que traballan, porque Santiago estamos acostumbrados a ser unha cidade universitaria e estamos acostumbrados a unha gran temporalidade nos alugueres, e a gran dificultade están tendo agora as persoas que buscan unha vivenda tipo familias ou traballadores que están tendo esas dificultades para topar esa vivenda. Non obstante, quería facer unha puntualización. Nosotros dende a Galín facemos estudios temporais do stock de vivenda existente. E en abril de 2022 había 150 vivendas en alugar en Compostela, e en abril de 2024 había outras 150 vivendas en alugar en Compostela. Isto era antes da regulación BUT, non? Da regulación das vivendas de uso turístico.
O venres pasado puxemos a facer un análise das vivendas que existían, todo isto sacado a través de plataformas de Idealista, Fotocasa, e había 135 vivendas de longa estancia en Santiago, máis ou menos semellante, e 140 de curta estancia para universitarios. É dicir, en total había 275 vivendas disponibles nunha plataforma de aluguer. Cando hai 2 anos e 4 anos había 150. Había un 50% menos de vivendas. Entonces, o gran problema, obviamente, sigue sendo falta de vivenda, pero o gran problema máis importante é o prezo da vivenda. Sí, os prezos están polas nubes e a compra-venda ao alcance duns poucos, e así, con este mercado inasumible, Vicente. Isto é un produto e unha causa de varios anos e moitos anos de a crise que arranca de 2017, 2009, cando rebenta o boom inmobiliario, deixouse de facer vivenda nova en Santiago, non hai promocións prácticamente, en Compostela apenas se ven 4 ou 5 grúas e esas vivendas moitas veces salen a prezos relativamente moi elevados. Obviamente non todas están no millón de euros, pero sí que hai vivendas que rondan a mellor os 300.000 euros e incluso os pasan. Entonces, esa pouca falta de vivenda en oferta provoca a elevación de precios. Para unha familia, para unha persoa moza, para unha familia con fillos, é prácticamente inasumible. Ahora mismo arrendar unha vivenda en cidades como Santiago, A Coruña, Vigo... Así é, realmente hoxe en día incluso tendo un emprego e podendo, non, de algún xeito asumir o que antes sería viable, a día de hoxe se volve imposible porque, bueno, sempre se marca, non, co idílico sería que non destinar máis do 30% dos teus ingresos, non, a parte de vivenda. Hoxe en día o que nos atopamos a realidade é que se supera o 50, 60 e incluso moitas persoas deciden facer unha aportación incluso do 75-80% dos seus ingresos para poder garantir ese dereito fundamental e iso, polo tanto, deixa o detrimento de outra cobertura de moitas necesidades básicas. Estades notando, Andrés, que cada vez son máis as persoas que se achegan a plataformas como a vosa para pedir consello, incluso para sumarse nesa reivindicación. Sí, desde logo, é que a xente está entendendo que pola presión social é polo que se está conseguindo este cambio de discurso. Eu chamolle cambio de discurso porque ainda hai que ver que sexa un cambio material. Non? Estamos escoitando, vamos facer miles de millóns de euros, miles de vivendas aquí e alá. Vale, cando os vexamos, porque de momento van por decenas, no pasado se foron 5, 13, bueno, nesa orde de magnitude. E a xente está entendendo que desde que hai movilizacións na rúa, desde que hai colectivos que se están organizando en torno a esta problemática, se dá este cambio. Eu penso que por aí, entre iso e que a xente cando padece en primeira persoa sinte que ten que facer algo, estamos a ver que sí, que están medrando estes colectivos e nós celebrámoslo porque sabemos que é a única maneira de que isto siga adiante. Dende que se anuncian esas vivendas ata que se construen, pasan anos e van pasando xeracións tamén, digamos, perdidas, que non teñen ese acceso a vivenda, e son unha das principais preocupacións, entendo. Sí, hai unha componente xeracional, desde logo. Nos reiteramos que isto é un problema transversal que afecta a todas as xeracións, a todo tipo de perfis, pero evidentemente sí que somos unha xeración os que empezamos a traballar un pouco despois do 2008 e tal, que sí que nos comimos todas as crises e todos os problemas, e sería un pouco triste que nos quedáramos aí, non? Que é unha guerra de xeracións, senón que entendamos que isto vai máis alá, e que tamén, cando nós facemos esta loita, non é por nós. A mí a veces me preguntan a nivel personal, como se eu fora unha loita miña. É unha cousa para todos, e para os que veñen despois, e para a xente maior, para a xente en exclusión. Isto é unha loita colectiva. É certo que, cando che toca a ti en primeira persoa, tes máis ese ímpetu de querer unirte, non? A defensa de un dereito como este. Nos comemos todas as crisis, decía agora Andrés, e iso se nota, notades tamén vos, non? Na ONG vades vendo como
cada ano que pasa son as situacións máis precarias as que vades coñecendo. Totalmente, nos vimos falando xa de que estamos, este é un contexto de emerxencia, non? E nun contexto de emerxencia non caben medidas a 4, 5, 6 anos, é dicir, eu sempre fago un pouco a comparativa de que se ti chegas ao hospital non cunha urxencia, te pasan por un triaxe, pero vamos a entender que algunha medida non un pouco no curto prazo se che dá. Sin embargo, no ámbito da vivenda temos unha situación así, pero as medidas non chegan a tempo. Entón, eu creo que sí que é importante que entendamos que o problema da vivenda é un problema moi amplo, pero que non se vai a resolver desde unha única medida. É dicir, necesitamos un parque de vivenda social, por suposto, pero tamén necesitamos medidas que impacten no curto prazo. Eu creo que, por exemplo, decía antes a alcaldesa, non, o feito de todas as medidas que veñen parellas, non, a declaración de zona tensionada, poden ter un impacto moi positivo. E despois aí, eu sempre denomino como moi boas prácticas, que son, por exemplo, as bolsas de vivenda, que son unha ferramenta que poden poñer as administracións públicas e que moitas entidades sociais tamén estamos traballando, que dar garantías, porque os propietarios o que buscan é ter seguridade xurídica, porque durante moitos anos se fixo, digamos, que esa difamación de a inseguridade, e o que queren é ter seguridade, e as persoas o que queren é ter un fogar. Entonces, digamos que aunando esas dúas partes e dando con unha serie de ferramentas de seguridade, podemos conseguir que moita vivenda que tamén está baleira salga e de unha resposta na inmediatez. Coincides, Vicente, que estamos ante unha situación de emerxencia? Sí, un pouco o que falábamos é que o gran problema agora mesmo son as familias, a xente que busca un alugueiro indefinido na cidade. Según estes análisis que fixemos, apenas un 5% das vivendas que están no mercado teñen precio inferior a 600 euros. O que falaba Ana de se o Banco de España recomenda o 30% dos ingresos adecuados á vivenda, e temos vivendas de 600 euros, oblíganos a ganar 1.800 euros, que para unha persoa sola, independente, na cidade de Santiago, aínda que o salario medio español esteñen 2.000 euros, é un pouco que seña esa media, non significa que seña a media real social da cidade. Entonces, unha persoa sola, para poder emanciparse agora mesmo, ten moitas dificultades. Falabas antes, Vicente, de que o problema son os prezos. Vouche poñer un caso concreto que coñezo ben ademais, que aconteceu hai estes días, hai un par de semanas en Santiago. Un piso que estaba alquilado por 580 euros na cidade, un piso de 3 habitacións. As persoas que vivían nel deixaron ese piso e o van a arrendar a outras persoas. Automáticamente ese piso pasa de costar 580 euros a poñerse no mercado a 900 euros. Claro, isto tamén hai unha responsabilidade por parte das inmobiliarias, porque neste caso é a inmobiliaria a que leva ao propietario a elevar ese precio. O propietario teña un precio, 580, e estaba tranquilo. O piso vai ao mercado e lle insiste o propietario en que ten que poñer o piso a prezo de mercado e sitúa nos 900 euros. Digamos que estamos nunha mala praxis por parte dunha inmobiliaria, non? Nosotros somos responsables de establecer o prezo final ou é o propietario que decide que precio establece finalmente? Nosotros o único que podemos decirlle ao propietario é: ali hai un piso destas características semellante ao teu que ten este prezo. Se ti o queres poñer en 400, en 600 ou 900, é o teu problema. É dicir, ata que punto podemos ser nosotros responsables de que o propietario decida poñer un prezo de 800, 900 ou 500. Nosotros o único que podemos é asesorar e dar testigos e prezos de mercado. É dicir, nosotros colaboramos con asociacións e tratamos de, na medida do posible, colaborar e manter uns prezos estables, porque ao fin e ao cabo o propietario que quere é, o que decía Ana, ter seguridade xurídica e seguridade de que vai a cobrar e que non lle van a causar problemas, sin máis. Ahora, pretender culpabilizar a xente inmobiliario de que pretendemos especular co prezo, para nada, vamos. Nosotros, no sentido que queremos é pisos que esteñan pagados, que non causen problemas e que o inquilino esteña feliz e o propietario esteña feliz. Bueno, con 900 euros non sei se pode estar moi feliz. No caso de Santiago, confluen moitas casuísticas, cidade universitaria, cidade turística, isto tamén condiciona, non, o mercado, Vicente? Estamos falando que Santiago eminentemente é universitario, o aluguer de Santiago non todos os estudantes alugan, pero estamos falando de 18.000 estudantes no USC, aparte institutos, e hai moito tamén funcionalización da cidade, e iso provoca que haxa unha gran demanda de aluguer.
o que estábamos acostumados é o aluguer temporal de estudantes universitarios. Entonces, claro, para un propietario que aluga un piso de 3 habitacións en 900 euros de estudantes universitarios de curso, dicirlle, oye, que renunciar aos teus ingresos e queres poñer en 700. Dubido que incluso ti ou eu o quixéramos facer. É dicir, normalmente o que tratas é de ter unha rentabilidade económica, que é o que os propietarios están intentando obter. Non están, a idea non é especular e non queren roubar, entre comillas, nin queren... É dicir, os propietarios están intentando mellorar as vivendas, porque saben que se as melloran as poden alugar a mellor prezo, e nese sentido hai demanda. Entonces, se hai moita demanda, o prezo sube. É dicir, é lei de mercado, non nos inventamos nada. Isto sucede en todos os aspectos da vida. Pagamos os cidadáns as consecuencias destas características especiais que ten a cidade de Santiago, Andrés? Non creo que sexa cuestión dos usos da cidade. Cada cidade ten as súas características. Ourense pode ter as súas, Vigo outras, e cando en todos os lados a problemática é a mesma, supoño que logo a nivel de políticas haberá que intervir de diferente maneira, pero as causas non creo que sexan solamente esas, non? Eu penso que aí estamos falando do tema do mercado, non? Eu entendo que, por exemplo, se ti vives de alugueiro e traballas no inmobiliario, se ti che sube un alugueiro, pois ti terás que subir ao... Quer dicir, é o mercado así, claro. O problema é que imaginemos, non sei, pois que para un trasplante de un órgano que hai uns candidatos, non? E o que máis pon, parece absurdo isto, non? De que un servizo, un dereito básico, non? Que este a merced da especulación, pódese dicir, non pasa nada. Se outros especulan co teu dereito, pois ti tes que xogar a eso tamén. Ese é o problema do mercado. O mercado está ben que exista, pois se están construindo vivendas de 1 millón de euros ali en Romero do Nallo, pois moi ben para quen as pueda mercar, non? Pero está claro que alguén as merca, non? Se pon ese prezo, porque hai xente que o pode pagar. Pero, bueno, un pouco co exemplo que quería poñer é que é un dereito constitucional e non pode estar soamente a merced do mercado. Debería haber unha xestión pública xeitosa. Ana. Bueno, eu creo que concordo co que traslado o compañeiro. Creo que ao final, o sea, xa cando se fan a veces este tipo de espacios, non se fala da perspectiva social cando se nos convida, non? E eu me pregunto en que momento se nos esqueceu que a vivenda debe ter sempre unha perspectiva social. A vivenda nace para dar resposta ás persoas, non? A poder desenvolver un proxecto de vida. Agora mesmo non está acontecendo eso. E estamos vendo cada vez situacións de maior gravidade, porque ao fin e ao cabo agora estamos falando, pois como decíamos, non? De rapaces e rapazas novos que non se poden emancipar, de familias, pero non nos podemos esquecer que temos outra serie de situacións que xa veñen estando, situacións moi vulnerables. Se nos esquece falar de desenfogarismo, e ademais é que o risco que estamos correndo agora mesmo é de que identificábamos a figura do desenfogar nun home, non dunha certa idade, pero o problema é que agora mesmo estamos transformando ese desenfogarismo a familias con menores que corren cada día risco de verse en situación de rúa. E eu creo que aí tamén, e vinculado cos propietarios, creo que hai que xenerar tamén conciencia social, non? É dicir, vale, eu podo gañar cada vez máis co meu alugueiro, pero tamén que responsabilidade teño na sociedade que estou construindo, porque ao final rentabilidade lle sacas. Podes ya sacar en maior ou menor medida, pero tamén cunha certa conciencia social. E ese é o futuro que nos agarda a todos e a todas. Nese sentido, a ver, sempre pretendemos penalizar ao propietario e especulador, tío Gilito, que se pretende enriquecer a costa do cidadán. En Galicia non, por regla xeral, na cidade, aquí non existen Blackstones e fondos derivados ou similantes. Aquí existe un señor, un matrimonio que emigrou a Suiza e comprou unha vivenda no ano 70 e ahora mesmo a ten alugada e un complemento á súa pensión. E a sigue tendo porque sigue axudando ao fillo ou á filla ou á neta mentre estudia, e eses ingresos son os que repercuten no día a día da súa vida. Non, en Santiago estábamos falando que eran 200 e pico propietarios os que tiñan 5 vivendas de zona tensionada. É dicir, non son
miles de personas e moitas delas pois, foi porque emigraron no seu momento ou algunha vivenda a puideron herdar e outra a compraron. É dicir, non estamos falando de que señan fondos que teñen 1000 vivendas e as suben de 800 a 1500. Aquí son pequenos propietarios que complementan os seus ingresos para co rendemento económico do aluguer. Sin máis. Deixademe que aclare, porque nesta mesa tamén estaba convidado o Consello de Estudantado, pero a súa voceira está indisposta e hoxe non pode estar aquí, pero tamén nos gustaba escoitar a voz dos universitarios, porque digamos que tamén son un núcleo importante de como se comporta a vivenda na nosa cidade, pero bueno, lamentablemente non poden estar hoxe aquí, pero que sí me gustaría recoller, quizá Andrés, pola vosa parte, un pouco as súas reclamacións, non? As reclamacións dese colectivo que cada vez tamén ve como suben os prezos dos alugueiros de pisos universitarios e non sempre nas mellores condicións de habitabilidade. No, sempre nas peores. Os estudantes quedalles sempre peor. Bueno, porque, claro, o mercado, entón, que pode pagar, bueno, xa familias que teñan 2 fillos, como os 2 vayan a estudar a cidade, xa é inasumible, non? Entón, que podes pagar? Pois podes pagar estas habitacións con humidades, non digo que sexan todos os pisos, non? Pero ahora mesmo estes días estánse formando aí unhas escolas nas inmobiliarias e os primeiros collen o mellor e iso vai goteando e ao final para os últimos, que os últimos ao final son os do primeiro ano, non? Porque son os que ainda non teñen fixa a praza. Entón, bueno, supoño que o que acontece é que ano tras ano pois vas mellorando un pouquiño porque xa vas coñecendo un pouco o mercado, xa sabes de sabes de alguén que se marchou do piso, podes collelo ti, pero os de primeiro ano collen o peor, non? Aí o que podo trasladar do que nos comenta a xente que estuda é que debería ser un servizo máis, non? Como comentaba Vicente, a cidade ten decenas de miles de estudantes que requiren uns servizos, comedores, reprografía, transporte público, pero, sen embargo, a vivenda deixeselles a eles a que se busquen a vida, non? Cando debería ser pois un servizo máis, polo menos nunha porcentaxe. É certo que Santiago ten unhas residencias públicas que non ten Coruña, por exemplo, pero está claro que son insuficientes e debería ser un servizo que se lles cubrira de alguna maneira, non? Cunha vivenda cada vez máis cara, isto pode deixar fora, non, da posibilidade de estudiar a rapaces de familias máis vulnerables. Totalmente, que económicamente xa se decía, é dicir, se tes 2 fillos é moi complexo de soster económicamente que podan estar fora, porque o acceso a esa vivenda vai a supoñer un sobreesforzo para calquera familia. Polo tanto, estamos tamén dando de bruces con outro dereito, non, que se entende, non, o dereito a poder formarse e capacitarse, se está volvendo un pouco un dereito que solo poderán ter certos grupos da sociedade, non todos e todos. Vicente, antes decías que non coa cabeza, cando se estaba falando das condicións de habitabilidade dos pisos en Compostela. Aí discrepo. Non son todos, pero algún hai, non? Aí discrepo. Sempre se salen as imaxes de unha vivenda con humidades en xaneiro ou en febreiro, de que o propietario non invirte na vivenda e están as paredes ennegrecidas. Iso é un caso, 2 casos, iso é o menos. Ahora mesmo os propietarios saben que invirtindo na vivenda poden obter un maior rendemento económico. Obviamente, hai pisos que están antigos, pero obviamente tamén teñen un precio moi diferente. É dicir, hai anos, hai 2, 3, 4 anos, non me lembro, ou era un caso moi sonado en Monteo Ríos, nunha vivenda que caera un falso teito dunha tal. Obviamente é un problema, claro que é un problema, pero unha vivenda en Monteo Ríos estar pagando 550 euros hoxe por hoxe é inexistente. É dicir, obviamente, ti cando alquilas unha vivenda e pagas 500 euros, obviamente non ten as prestacións de unha vivenda de 1000. Ten que ter unhas condicións mínimas. Igual o problema é que a de 1000 non debería estar en 1000. Vale, correcto, pero é cando vamos comprar un coche. É dicir, eu teño que saber se quero comprar un Peugeot ou quero comprar un BMW. Obviamente, un ten un prezo de 30.000 e outro ten un prezo de 60.000. Cando eu alquilo unha vivenda de 500 euros, teño que ser consciente de que non vai ter as mesmas ventanas, probablemente, que unha vivenda de 1000. Ni probablemente teña unha cociña vitrocerámica, o mellor todavía ten a de butano, e ao mellor non ten calefacción, cando ao mellor as outras sí que teñen. Entonces, hai diferentes espectros e diferentes ofertas económicas na cidade. Hai vivendas de 1.200 euros e hai vivendas de 600.
É dicir, obviamente, eu tamén quero un supercoche, pero teño o mellor que comprar un Peugeot, que é o que teño. É dicir, non chego a máis. Entonces, nese sentido, os propietarios están invertindo, melloran as súas vivendas e tamén, por outra parte, relativamente os prezos sí suben, pero hoxe por hoxe temos vivendas de 3 habitacións en 900 euros. Estamos falando de 300 euros por habitación de estudante. É dicir, dubido que seña algo limitante para unha familia poder mandar un neno á universidade. Solo comparado con outras cidades de España, Madrid, Barcelona, Sevilla, Valencia. É dicir, é que triplican esos prezos ou cuadriplican esos prezos. É dicir, temos tamén que ser conscientes de que Santiago é unha cidade relativamente económica respecto do resto de España. É dicir, ti mandar un fillo estudiar a Madrid significa 1.300, 1.400 euros de residencia. Aquí son bastante menos. Andrés. Si no, quería mencionar que sí que se está a ver que hai pisos un pouco mellores cada vez en alugueiro de estudantes porque están saindo do mercado turístico algúns, non? Esa xente que está sacando por as políticas do Concello esas BUT, claro, pasan ao resto do mercado e de súpeto vas ver unhas vivendas e dices, que chula está esta vivenda. Non, é que era un piso turístico. Claro, porque cando va a pisos turísticos eso se pon niquelado. Entón, claro, por qué? Porque, bueno, pues ese mercado dá máis cartos, entendo que é un efecto da rendibilidade e tal, non? Pero por eso que falamos antes, os estudantes son os da cola, non? Porque non poden aportar o que aporta un turista alemán, por exemplo, non? E coincido con Ana en que si tiñamos máis ou menos asumido que estudar xa era algo que a clase obreira podía facer tranquilamente, non? Que era cousa dos anos 60, non? Que a clase obreira empezou a ir á universidade e tal. Está eso en perigo. Está en perigo que, xa non son en Santiago, en Coruña, que os pais lle digan ao fillo, mira, non vas poder estudar unha carreira, vas ter que facer un ciclo aquí ao lado, ou que está moi ben un ciclo, pero quero dicir que é un efecto de discriminación para que, bueno, pues que deixe de haber enxeñeiros ou médicos, xuíces de clase obreira, haxe esa segregación, non? Os traballos de quen se poda permitir unha educación superior e os que non. Entón, é triste que isto empece a pasar, non? Ana. Eu quería incorporar, en relación ao que comentaba o compañeiro, que eu volvo un pouco o que falaba da conciencia social ou da xustiza social, non? É dicir, ese discurso que estou moi acostumbrada a escoitar, non? É dicir, se eu teño os medios económicos unha situación determinada, podo optar, non? A vivir nunha vivenda de 1.200 euros. Vale, entonces, por esa parte estamos legitimando, non? Que moitas persoas que están nas situacións máis vulnerables e que non é algo escollido, sino que por diferentes razóns están nese contexto, poden, non, legitimamente vivir en infravivendas. É que creo que temos que ter moito cuidado con esta parte dese enfoque. Quero dicir, a garantía de dereitos ten que ser igualitaria para todas e todos e, sobre todo, tamén creo que os sistemas e as políticas teñen que acompañar que os máis vulnerables podan tamén ter dereito a vivir dignamente. Porque sí que moitas veces isto se utiliza, non? E o que estamos tamén xenerando desde aí é que esas vivendas que están en peores condicións e que os propietarios non queren invertir porque, dice, estando así, xa lle saca unha certa rentabilidade, é onde rematan vivindo as familias con situacións máis vulnerables e iso xenera tamén nas cidades guetos, algo que deberíamos evitar e favorecer realmente que as vivendas estén integradas para todos os colectivos e ter un Santiago ou calquera cidade que sexa facilitadora, non, da acollida e dos procesos de integración de toda a poboación. 30 segundos, Vicente, e seguimos avanzando. Obviamente hai que ofrecer vivendas, pero non lle podemos pedir ao propietario particular. Para iso están as administracións. O que non podemos é dicir ao propietario, mira, por que non lle deixas a vivenda en 500 euros? Pois porque podo sacar 700 euros e teño un fillo ou teño unha neta que estudia na universidade. E ao mellor necesito, porque necesito complementar a miña pensión de 600 euros. Que hai casos. É dicir, non temos que pensar no gran propietario que ten 4 pisos e ten 5.000 euros ao mes de ingresos. Non, señor, aquí en Santiago é o menos. Hai casos, pero é o menos. Aquí normalmente é un señoriño ou un matrimonio que teñen unha ou dúas vivendas e con eso subsiste a familia, con eses ingresos complementarios de pensións relativamente pequenas. A compra dun piso, lo decíamoslo antes, require máis de 6 anos íntegros de ingresos familiares íntegros, é un dato que dá o Banco de España, referido a cidades como esta, como Santiago ou como Vigo. Isto, Ana, deixa fora da ecuación a miles de familias.
Totalmente. Quero decir, o que estamos falando é que siga habendo como, bueno, se sigue xenerando esas clases sociais, non? É dicir, vai haber un grupo de poboación que posiblemente poda ter esa vida con algo vivenda, optar a certas garantías de dereitos, e outras moitas que se van a seguir quedando fora. E eu creo que é importante tamén incorporar o feito de que xa non só o factor económico é o que facilita o acceso á vivenda, porque seguramente se lle preguntamos, non, o compañeiro, os propietarios se solamente miran o factor económico ou se tamén entra en xogo algún factor vinculado co estigma, co prexuizo. É dicir, se unha persoa migrante, se unha familia de etnia xitana, se unha persoa que ten unha problemática de saúde mental, e que ao final, quero decir, o mercado como é libre e non está controlado desde ningún ámbito, pois fai que moitas persoas, por unha situación vivencial que podan ter, automáticamente o propietario, como é quen decide, pois decide que non é o candidato máis axeitado para alugarlle a súa vivenda, e non só por un factor económico. Existen esos outros condicionantes? Neste caso, o que sucede é o seguinte: cando hai varias alternativas para a elección de vivenda, de candidatos, se ti tes catro opcións, pois probablemente escollas a opción onde hai dúas persoas funcionariais que ingresan diñeiro. Non son todos os casos, pero obviamente é unha elección onde tratas de escoller a mellor opción de todos os candidatos. Se só houbera un candidato ou dous, pois, pero ahora mismo, ante a falta de vivenda que existe, pois ao mellor para unha vivenda tes unha posible elección e selección do mellor candidato. É o mesmo con posto de traballo. É dicir, ti vas a un posto de traballo e seleccionaránte se eres o mellor de todos os candidatos posibles. Pois isto é o mesmo. Unha pregunta que lanzo os tres. Están sabendo as administracións da resposta a esta situación, Andrés? É o que comentaba antes, está habendo un cambio de discurso, porque pois non son parvos, non? Eles ven que agora é a primeira preocupación, e fan as súas contas e din, ui, aquí hai que facer algo, non? Pero bueno, isto vai tardar, porque o que falábamos, as medidas en vivenda tardan anos en ter efecto. De feito, estamos padecendo os efectos negativos de décadas de mala xestión. Eu sí que quería sinalar, cando falabas antes dos 6 anos para conseguir vivenda, e mencionabas tamén o tema da xeración condenada, que somos os millennials, que eso é unha roda, non? Porque, claro, ese prezo que hai que pagar significa unha entrada de 40.000 ou 50.000 euros que temos que aforrar, que non podemos aforrar porque estamos pagando un alugueiro moi alto, non? En ese sentido sí que somos un pouco unha xeración un pouco atrapada entre que non nos podemos emancipar, pero se non nos emancipamos estamos condenados a estar pagando alugueiros cada vez máis altos, non? Por moito que se nos diga, é mellor unha hipoteca, sí, pero non podemos pagar unha entrada, non? Entón, nese sentido tamén as administracións poden facer cousas por favorecer que se emancipe unha xeración, porque ao final tamén vai repercutir na sociedade, non? A xente nova, 30, 40 anos, é quen inicia proxectos de vida, forma familias, quen dá ás cidades tamén unha dinámica, unha cidade viva, con nenos, con eventos culturais, coa xente na rúa. Non queremos unha cidade que sexa só de turistas, de peregrinos, non? Entón, nese sentido, as administracións tamén poden facer algo. Vicente. Home, máis che pode informar Ana, que está máis no día a día da tramitación e das axudas, sin duda, pero nós dentro das axencias que colaboramos con elas, máis ou menos desde a administración están tratando de botar unha man á xente que o necesita. Moitas axudas, moita xente emigrante que ten axudas ao aluguer, mulleres con problemas de violencia de xénero, están tendo axudas para o aluguer de vivenda. Os menores de 36, agora querían ampliálo aos de 45 anos, dende a administración, dende o goberno da Xunta, e creo que tamén agora dende o goberno do Estado, están co tema dos avais, do 20%, para complementar ese do 80% ao 100% da compra da vivenda, para que non teñamos que ter eses 40.000, 50.000, 60.000, que o poderíamos conseguir. Cada vez vanse mellorando as circunstancias. Obviamente o diñeiro é o que é. Entendo que se puñeran moito máis diñeiro na saca, pois máis xente se beneficiaría. Igual que as axudas a menos de 36 de 250 euros para o aluguer. Claro, todo eso se gasta, pois hai X millóns de euros e se están as solicitudes se acaban os 2 días ou os fondos os 5 días. É dicir, sí que dende as administracións eu vexo que están tratando de botar unha man, pero obviamente
os recursos son limitados. Ana. Bueno, eu creo que sí que hai un cambio no discurso e na implicación. Eu creo que hai motivación a cada vez todas as administracións traballar máis no ámbito da vivenda. Quizais sí que falta maior colaboración, non? Eu creo que agora non é momento de quen tenga competencia, sino de que é unha urxencia, unha emerxencia e teñen que remar todos e todas a favor. E despois eu creo que sobre todo que tamén temos que seguir revisando moito a efectividade das medidas, non? Porque é verdade que podemos publicar infinidade de axudas, pero axudas que despois moitas veces cando chegan á realidade non son efectivas. Isto, por exemplo, no seu día pasou co bono social, que estaba vinculado a familias ou persoas que sufriran un desafiuzamento ou víctimas de violencia de xénero. Que acontecía? Que teño unha axuda da administración pública para poder pagar a miña vivenda, pero chegabas ao mercado inmobiliario e todavía era como un prexuizo máis, non? É dicir, é porque tens que ter unha axuda. Entonces, que hai detrás? E que pasa? E ao final o que sentía a persona é que ademais de estar nun contexto vulnerable se sentía de novo frustrado porque tendo unha axuda da administración pública tampouco lle alugaban, non? Entonces creo que tamén as medidas e as axudas son necesarias, é fundamental, pero tamén hai que facer un análise exhaustivo do impacto que teñen na realidade, porque senón nos quedamos en que temos axudas e realmente non están axudando. Por falar de algunha das medidas que se están poñendo sobre a mesa, esa medida de declarar unha cidade como Santiago cidade residencial tensionada, falabas antes, Vicente, de que o mercado é o que é, e os precios son os que son. Esta medida, a declaración de mercado residencial tensionado, busca poñer coto, intervir directamente no mercado. Que efectos crees que pode ter? Falabaste antes dese piso coñecido que estaba en 580 euros e que se buxou en 900. O que se vai a provocar é que esa vivenda teria que estar, unha vez declarada e publicada a norma, teria que estar en 580 euros ou aplicación de IPC, con lo cual podería estar no entorno dos 600 ou 620 euros. Que pode provocar o medo que pode suceder, as perspectivas do que sucedeu en Cataluña, que levan ano e pico xa de histórico, que unha gran parte das vivendas migren ao aluguer temporal. Obviamente hai que justificar a temporalidade dos alugueres, pero moitos propietarios en Cataluña sí que se reduciu o prezo da vivenda, creo que falaban en Barcelona hasta un 5%, unha cousa así, que era unha das cidades máis problemáticas, pero bueno, hai moitísimos municipios en Cataluña, pero sí que o que se ve históricamente é que unha gran parte das vivendas migraron ao aluguer temporal. En País Vasco levan menos tempo con esta declaración, e en Coruña só leva dende xullo, con lo cual tampouco temos moita perspectiva. Ese é o camiño, tratar de intervir no mercado para regular os precios, xa que o mercado cada vez está nunha dinámica máis alcista. Pois é unha das medidas que propón a Lei de Vivenda, e das poucas recursos que ten un concello para poder intervir no mercado. Por exemplo, Navarra, creo que case todos os municipios están declarados zona tensionada. Por qué? Porque ali hai unha empresa de vivenda pública que xestiona o conxunto da comunidade, e fan vivenda pública, captan vivenda baleira, poñen en alugueiro social, e viron esta xente que no Estado son pioneiros e son unha referencia, viron esta medida como algo esencial para poder ir máis alá nas súas políticas. E aquí estamos debatendo se unha cidade ou dúas, retrasando un ano, e nos sitios onde son referencia toda a comunidade zona tensionada. Entón, é unha medida que está aí, non é a panacea, non é a única solución, é o que se falaba antes, hai que facer varias medidas a vez, pero a zona tensionada non permite só topar os prezos, permite acceder tamén logo a orzamentos do Estado, da Unión Europea, para a construcción de vivenda pública. Entón, é unha medida que está aí, e por que non se vai usar? O problema é como non se vai usar se en Galiza, cos datos na man, tamén prácticamente todos os municipios irán zona tensionada de alguma maneira. Isto é un claro exemplo, Ana, do que falabas antes, non? Desa falta de colaboración que estamos asistindo entre as administracións. Totalmente. O declarar unha zona tensionada, eu entendo que a moitos concellos os está poñendo nunha situación moi complexa, non? Porque ao final temos unha comunidade autónoma que di
tedes a liberdade de facelo, pero non abogamos por elo, entonces xestionade o vos, non? Entonces, bueno, eu creo que eso sí que, bueno, pues, quizáis un xogo un pouco delicado entre as administracións e ao final ese non debería ser o camiño e que queda de manifesto que xa non só o feito da declaración de zona tensionado, senón todas as medidas que veñen parellas están tendo un impacto moi positivo realmente e como moi ben decía o compañeiro, é dicir, certas zonas de España que son referencia nas políticas de vivenda non dubidaron en ningún momento de avanzar. Vamos a ir pechando e vou vos a pedir unha reflexión final a cada un de vos. Se mañá puidese desaplicar unha medida concreta, cal sería e por qué, Vicente? A medida é xuntar os partidos políticos e que se poñan de acordo. Sorte con iso. Eu sempre plantexo o tema de que igual que se xuntaron para o Pacto de Toledo co tema das pensións, que se tomaron en serio como pagalas, co tema da vivenda teñense que xuntar. Non pode haber unha guerra política como está sucedendo, que se o goberno do Estado do PSOE dice A, a Xunta de Galicia do PP dice B e o Concello de Santiago do Bloque dice C. É dicir, isto require un gran pacto de Estado, necesitamos que todas as administracións colaboren e se axuden. Senón, isto seguirá sendo unha guerra de taifas, o goberno da nación regula A, pero como as atribucións e as competencias de vivenda son das comunidades autónomas, pois o aplico ou non o aplico, e o Concello, pois eu intento facer isto. Aquí o que teñen que poñerse todos de acordo e todos a currar e a remar no mismo. Andrés. Eu vou ser máis realista, anda que tamén teño ideas así moi que serían boas, e penso que unha medida moi realista que sobre todo tería moi bo efecto no noso país, en Galicia, sería captar a vivenda baleira, poñer todos os recursos para captar a vivenda baleira. Por que? Porque é unha forma de aumentar a disponibilidade de vivenda de maneira moito máis sustentable da que sería construir desde cero un montón de edificios. Cando temos un montón de vivenda baleira, non está toda na montaña de Ourense. Hai moita vivenda baleira nas cidades e con rehabilitación e con recursos necesarios para facelo, sería unha forma sin necesidade de construir, de ocupar máis espazo, máis superficie, unha forma de aumentar a oferta de vivenda, non? Ana. Bueno, despois do dito por os compañeiros, eu diría que se podese aplicar quizáis o feito de incorporar, que xa é algo que aparece tamén no plan estatal, pero incorporar máis axentes vinculados na xestión e na provisión de vivenda, sobre todo con un enfoque de sin ánimo de lucro ou lucro limitado. Creo que eso tamén daría, bueno, pues outras alternativas. Ana Pardo, directora do ONG Provivenda, integrada na Rede Galega contra a Pobreza. Moitísimas gracias por acompañarnos esta mañá neste foro. Gracias a vos, bo día. Bo día, Vicente Martínez, representante de Agalín, Asociación Galega de Inmobiliarias. Moitísimas gracias por estar connosco. Gracias a ti, Ricardo. E Andrés López, da plataforma Galega Vivenda Xa, disculpa, grazas tamén por estar connosco. Grazas aos tres por aportar a vosa análise e a vosa visión sobre o que é, sin dúbida, un dos principais problemas que temos hoxe en día como sociedade. Gracias. Gracias a vos. Bo día. Temos abordado a crise da vivenda dende unha mirada social. Escoitamos as voces de diferentes colectivos que representan a diferentes sensibilidades dentro dunha problemática como é a do acceso a unha vivenda digna, e queremos seguir trazando esa radiografía da crise da vivenda no noso país e nunha cidade como a nosa. Queremos seguir profundizando neste asunto e está conosco o concelleiro de Urbanismo e Vivenda, Iago Lestegas. Que tal, moi bo día? Hola, bon día. Concelleiro, vimos de escoitar casos concretos, tamén a voceiros de colectivos que sitúan a vivenda como o principal problema para a sociedade hoxe en día. Cal é a marxe dunha administración local para poder cambiar as cousas? Bueno, eu estou convencido de que todas as administracións temos un papel, non? É certo que cada administración ten as súas competencias e ten os seus recursos, non, dispoñibles. E con esas competencias e con eses recursos temos a obriga de facer todo o posible, non? En materia de vivenda,
Estámoslo facendo. Eu teño dito en varias ocasións que o Concello de Santiago nunca fixo tanto en materia de vivenda, non? É certo que estes tres últimos anos puxeronse en marcha moitas iniciativas que nunca se puxeron en marcha, fixeronse cousas que nunca se fixeron, probáronse ferramentas que nunca se probaron, porque está claro que non podemos abordar esta situación coas mesmas ferramentas que nos levaron a ela, non? E dito isto, lóxicamente, os concellos non podemos resolver o problema da vivenda en solitario. Sería imposible, ninguna administración pode facelo, pero moito menos os concellos, tendo en conta ademais que o problema da vivenda non é un problema local. É dicir, non, é un problema que se manifesta a nivel local, pero é un problema global. Nin siquiera un problema a nivel exclusivamente galego ou español, que é un problema global, non? Nos estamos falando de que en moitas cidades do mundo a vivenda se converteu nun ben absolutamente imposible, non? Vemos, por exemplo, en Nova York, Sara Mandani gañou cunha campaña baseada na asequibilidade, entre outras cousas, da vivenda, non? É dicir, que isto está ahora mesmo por todas partes, é froito dunha serie de decisións que se tomaron durante moitos anos. Decía antes a alcaldesa que as políticas de vivenda son unha boa carta de presentación do que ten feito este goberno nestes últimos 3 anos. Cal é a medida das que ten adoptado da que se sinte máis satisfeito? É que eu non falaría dunha medida exclusiva porque nós estamos pensando todo con carácter integral, é dicir, que todo está relacionado, non? Por exemplo, todo o traballo que estamos facendo en materia de pisos turísticos, non? Inspeccionando, suspendendo actividades ilegais, sancionando, que estamos conseguindo que se reduza moi significativamente o número de pisos turísticos, ten que ver tamén coa declaración de zona tensionada, non? Porque eses pisos que se están agora trasvasando do mercado turístico ao mercado residencial estánse trasvasando a uns prezos inasumibles para a maioría, non? Por tanto, coa zona tensionada imos conseguir que eses pisos se trasvasen a uns prezos asumibles, non? Tamén o que estamos facendo agora, dedicar 3 millóns de euros para comprar edificios desuso e rehabilitalos, iso ten que ver tamén co rexistro de soares, con todo o que estamos facendo para que os propietarios cumpran o seu deber porque teñen un deber de conservación e rehabilitación, non? Utilizando esa ferramenta que existía desde 2006, desde hai 20 anos, pero que nunca se chegara a desenvolver ata as últimas consecuencias, que son sacar a poxa pública aos edificios. Todo está relacionado. É dicir, que nós temos unha estrategia que é aproveitar mellor o que xa temos e incrementar a oferta de vivenda protegida e todas as medidas que estamos poñendo en marcha e que, lóxicamente, moitas van tardar en ter efectos, porque, como se decía antes, isto é unha cousa a medio e longo prazo, todo está relacionado. Por tanto, para min sería moi difícil escoller unha única medida, porque sería incomprensible unha única medida sin o resto. Unha soa non funcionaría sin o conxunto. E sí, que medida lle gustaría poder adoptar antes de que remate este ano que queda de mandato para poder complementar, non? Ese ramillete de medidas das que está falando para que se sean efectivas. Hai algunha que lle quede aí no tinteiro e que se teña que aprobar aínda nestes meses que faltan ata as eleccións? Bueno, estamos traballando no censo de vivendas baleiras, que é unha cuestión bastante complicada porque unha das dificultades que teñen as administracións públicas todas ten que ver coa xestión dos datos, non? Se algo temos que mellorar as administracións públicas todas é a xestión dos datos que temos, pero que igual están dispersos por diferentes servizos e que hai que unificar moita información que hai por aí espallada. Ainda non hai datos concluíntes do número de vivendas baleiras que hai na cidade. O INE fala de 6.198, que son os datos de 2021 do último censo decenal. Esa información que temos oficial, pero non todas elas son susceptibles de recarga do IBI, porque sabes que non se pode aplicar a unhas vivendas baleiras con unhas características determinadas, non? De titularidade e de esa problemática dos datos da que falabas agora tamén se viu, por exemplo, agora o declarar a cidade como zona tensionada para recabar os datos das persoas, dos grandes posuidores de vivendas, non? Sí, porque de feito isto é unha cousa que tamén incluso no plan estatal de vivenda que se aprobou hai pouco, non? Para 2026-2030 falase da necesidade de mellorar a xestión do dato, non? É difícil tomar as decisións máis precisas e máis eficaces se os datos que temos, datos oficiais, non son exactos, non son precisos, non son profundos, non? Por exemplo, bueno, é certo que tamén moitos datos que temos en materia de vivenda son do Observatorio de Vivenda de Galicia, que son máis deficientes que os que teñen, por exemplo, en Euskadi ou en Navarra, non? Que teñen observatorios, ou en Cataluña, que teñen observatorios moito máis avanzados. Non falemos de outros lugares do mundo que teñen datos cuantitativos e cualitativos, porque tampouco non se trata só de datos de numéricos, non? Cuantitativos, tamén de cualitativos, non? Pois que tipo de dinámica están producindo, é dicir, que non nos interesa
interesa saber só, por exemplo, cantas vivendas están baleiras, sino por que están baleiras, non? Como son esas vivendas que están baleiras? A que se debe esa desocupación? Eso é unha cousa moi interesante que non coñecemos. Este mes de xullo a cidade quedará declarada zona tensionada, non? Sí. Esa é a previsión coa que están a Sí, porque é trimestral, nos declararnos en abril, e, por tanto, imos agora en xullo, eu ademais falei co Ministerio de Vivenda, eles teñen intención, como a nos, de que esa declaración se faga canto antes, pero tampouco podía ser antes de xullo. Que administración cree que está facendo máis para mellorar a situación da vivenda? O Goberno Central ou a Xunta de Galicia? O Goberno Central. Teno claro. Sí. No caso de Santiago, falábamoslo antes, na mesa anterior, dunha cidade universitaria, unha cidade moi turística. En Santiago conflúen demasiados factores que poden acrecentar aínda máis a problemática da vivenda, que decía vostede antes, é un problema a nivel mundial, non é só de Santiago, nin de Galicia, nin de España, é un problema mundial, pero as características concretas da nosa cidade fan que sexa un problema que pode ir a peor, se non se toman medidas. Como dicía antes, o problema da vivenda é global e maniféstase en cada lugar cunhas características determinadas en función da natureza dese lugar, non? E das peculiaridades dese lugar. Aquí, por exemplo, o carácter tan turístico, o feito de que a nosa cidade seña tan atractiva, non? E que nos visite tanta xente implica, lóxicamente, tensións, non? Introduce tensións no mercado inmobiliario. O secuestro, eu chamo así, o secuestro de centos de vivendas polo mercado turístico, que é moito máis rendible, moito máis líquido que o residencial, reduce a disponibilidade de vivendas para vivir, e eso, lóxicamente, contribúe, non é o único factor detrás da crise da vivenda, pero contribúe, non? Por iso nos poñemos tanta enerxía, non? E tanta atención e intención a esta cuestión, que ademais está dando resultados, porque mentres no resto das vilas e cidades da nosa contorna aumenta o número de pisos turísticos, aquí baixa, e confirman tanto os datos do INE como as inscripcións no REA, non? E despois a cuestión do estudantado, pois tamén, por exemplo, o feito de que seamos unha cidade universitaria implica que o número, que o peso relativo do alugueiro en Santiago é moito maior á media galega, non? Creo que casi duplicamos a porcentaxe de vivendas principais que se ofrecen en alugueiro, non? Por iso tamén a declaración de zona tensionada é tan importante en Santiago, porque, insisto, o peso relativo do alugueiro no parque residencial é moi superior ao de outras cidades. Estamos falando moito tamén da construcción de vivenda pública. Con Mallouco, en Sanche Norte, é suficiente a oferta de vivenda pública ou hai que seguir pelexando por máis? Falamos de máis de 3.000 vivendas. Iso vai aliviar o mercado ou é preciso demandar máis vivenda pública nos vindeiros anos? O Sud de Mallou, a ordenación en que está traballando a Xunta, que aprobaron inicialmente o PIA, é para 3.609 vivendas, pero só o 20% delas serían vivendas de promoción pública. É dicir, que non van ser 3.609 vivendas públicas, van ser o 20% sí, de 3.609 vivendas de promoción pública. Veremos despois se son públicas ou non, porque depende se se adxudican en alugueiro ou en compra-venda. Despois vai haber un 60% de protección autonómica e un 20% libre. Estos son os datos que, non me corresponde a mí falar no nome do IGUS, non son os datos que deu o IGUS. Por tanto, claro, nós temos que apostar pola vivenda protegida con cualificación permanente, pero, é certo que un desenvolvimento de 3.609 vivendas é un desenvolvimento importante, non? Tendo en conta que en Santiago hai 57.000 vivendas agora mesmo, non? De acordo co INE. Por tanto, por suposto que é un desenvolvimento moi importante en termos cuantitativos. A mí o que me preocupa é que a ordenación que propoña o IGUS seña adecuada, é dicir, que non se reproduzan erros do pasado con desenvolvimentos urbanísticos que deron lugar a barrios de escasa calidade urbanística, non? Entón queremos que ese desenvolvimento seña da maior calidade posible, que se faiga un barrio digno do século XXI e non dos anos 70. Sabe que a Xunta di que vostede é un dos concelleiros que máis atrancos pon en Galicia para ceder parcelas, que non é vostede moi dilixente. Eu creo que son unha persoa moi dilixente. Por que cree que ten esa sensación a conselleira? Bueno, eles querían que lle cedésemos todas as nosas parcelas de balde, pero, lóxicamente, as parcelas son un elemento patrimonial importante. Eu, ademais de ser concelleiro de urbanismo, son concelleiro de patrimonio municipal, non? Porque teño que ver as cousas dentro da perspectiva urbanística da vivenda e do patrimonio municipal, non? Claro, é moi fácil exixirlle ao concello que lle ceda de balde todas as súas parcelas e despois só facer o 20% das vivendas en Mallou que eles mesmos desenvolven de promoción pública, non? Entón, por que só fan o 20% de promoción pública? Cales son os espellos nos que se está a mirar vostede? Cales son os referentes que busca para Santiago en materia de vivenda? Viena,
por suposto. Pero en Viena levan 100 anos facendo o que hai que facer. Claro, aquí agora Estamos un pouco tarde. Aquí agora todos son presas. Pero claro, é que a Xunta entregou 54 vivendas de promoción pública en Santiago en 2009. Agora todos son presas. Chega tarde a Xunta a Agora todos son este presas. problema, a esta problemática. Viena leva 100 anos facendo o que hai que facer. Voy a pedir, conselleiro, que se quede comigo porque vamos a abrir a seguinte mesa de debate. Abrimos mesa, tamén está con nos esta mañá María José Piñeira, que é profesora do Departamento de Xeografía da Universidade de Santiago. Que tal, moi bo día? Hola, bo día. Que tal, como estás? Andrei Quintiá, que é investigador, membro de Armela, a Rede de Investigación en Igualdade, Dereitos e Estado Social. Moi bo día. Moi bo día. E tamén con nós Ángel Cid, que é o presidente da delegación en Santiago do Colexio de Arquitectos de Galicia. Que tal, bo día, Ángel, como estás? Construindo unha cidade habitable, análise e propostas, así se chama esta mesa na que vamos a abordar nos seguintes minutos a problemática da vivenda na nosa cidade. Así que primeira pregunta que lanzo os 4: como facer de Santiago, Ángel, unha cidade máis habitable? Bueno, penso que Santiago é un exemplo de cidade realmente moi habitable, non? Penso que ten moitas condicións que a configuran como tal. Penso que ten retos importantes que ten que asumir, ten que facer evolucionar. Claro, no caso preciso da vivenda, pois é un deles. É certo que, bueno, a Santiago pasa allí como lle pasa a outras moitas cidades que, de alguma maneira, sufres consecuencias de un enfoque determinado da política de vivenda, non? Que, pois, renunciar a ela, en certo modo, non? Durante moitos anos penso que entendeuse que, así como outros dereitos, o Estado debería participar en eles dunha maneira activa, como o caso da educación, o caso da saúde, onde a iniciativa pública compartíase coa privada, pois a vivenda realmente pensou que o mercado era quen de poder xestionarlo correctamente. Claro, o mercado o que fai adaptarse ás súas propias circunstancias, ás súas necesidades. Estas circunstancias que veñen destes últimos anos, desde a gran crisis, pois fan que non en Santiago só, sino en moitas outras cidades, realmente construir vivendas asequibles ese é un problema pois moi complexo. Bueno, pois esa é un pouco a cuestión que temos que afrontar e resolver ou intentar resolver, non? Como activar ese mercado e que deixar despois desta coyuntura na que estamos en este momento, non? Andrei. Sí, como facer Santiago máis habitable? Bueno, xa apuntaba o concelleiro antes a necesidade de pensar as políticas públicas de vivenda dunha maneira máis complexa, como un conxunto de instrumentos. Pero se tuvese que apuntar en alguna dirección en concreto, en algún reto en particular que eu creo que Santiago deba enfrentar e que nos probablemente dará dolores de cabeza nas décadas vindeiras, sería pensar na súa oferta, no seu stock de vivenda e na calidade deses inmobles que, bueno, hai que repensar as políticas públicas de vivenda desde unha perspectiva ambiental e dos límites ambientais do planeta. Temos que pensar en construir cidade non de maneira expansiva como se fixo até o momento, e Santiago ten un problema nese sentido e é, bueno, pues, o envellecemento dese stock comparado incluso con outras cidades galegas de similares características, sin ir moi lonxe, pois Lugo, por exemplo, ten un stock moito máis recente, con unha calidade pois, xa diferente, e iso pois, probablemente sexa un reto de cara ao futuro, pensar un pouco como adaptar a nosa oferta de vivenda para que sexa adecuada e habitable no futuro. María José. Bueno, retomo a idea de vivenda tamén, sobre todo un pouco recollendo o que se dixo en primeiro lugar, non? A vivenda expulsou moita xente simplemente polos prezos, tamén por unha oferta que houve na contorna de Santiago nos concellos limítrofes durante décadas e demais, pero ahora tamén é certo que estamos observando que moita xente desa que se marchou aos concellos limítrofes non lle importaría retornar a Santiago cando van tendo unha idade, por exemplo, pois xa non poden depender tanto do coche particular e demais, non? Que xa van tendo unha idade. O certo é que frente a esa urbanización máis dispersa, a cidade compacta como é a de Santiago che ofrece pois unhas vantaxes pois que son demandadas, non, actualmente. Entón, penso que o tema da vivenda é clave non solamente para atender esta xente, sino para atender, como se dixo na mesa anterior, a diferentes perfis
de poboación. Temos desde xente con rendas moi baixas en situación de emerxencia habitacional a outro tipo de persoas de clase media que demandan tamén unha vivenda e que quedan excluídas do mercado habitacional. Pero vou máis alá da vivenda, por non centro solamente o debate niso. Eu penso que Santiago ten unha vantaxe para ser unha cidade moi atractiva e habitable, que é a escala da propia cidade, que nos permite movernos camiñando, por exemplo, pero tamén penso que un dos temas que poderían facer máis habitable controlar os fluxos, non? Como dixo antes Iago, pois moitas veces surten tensións vinculadas, por exemplo, ca actividade turística, non? Que, bueno, xera pois unha serie de colapsos nalgúnas rúas, todos o sabemos, non? Pois non é o mesmo ter 500 personas no Obradoiro ou nunha avenida ampla que ter 500 personas na Rúa do Franco, por poñer un exemplo, non? Entón, penso que pois ter en conta estos fluxos de como se move a xente pola cidade e demais é importante. Sei que se está traballando nese tema, pero logo tamén é ter servicios por toda a cidade, ter un comercio por toda a cidade, eso a fai máis habitable. Cando nos imos a outras cidades por aí, decimos, ai, que ben se está aquí, non? Porque vas paseando, ves dinamismo, ves comercio, ves xente na rúa, ves un espazo público agradable na súa estética paisaxística cos edificios que hai na contorna, se hai uns espazos verdes, se hai unhas fontes, é dicir, todo xera unha paisaxe e temos que decidir que tipo de paisaxe urbana é a que quero para estar confortable, non? Nos falamos de conforto urbano. E que tipo de paisaxe queremos para que Santiago sexa máis confortable, concelleiro? Bueno, Santiago, decía o Ángel Cid, Santiago é unha cidade moi habitable, é unha cidade cómoda, é unha cidade agradable, é unha cidade con moitísima calidade de vida, eso creo que é incuestionable. Eu vivín en varias e creo que esta é a cidade máis agradable e máis habitable onde eu vivín. Pero eu creo que temos que pensar en tres variables. A habitabilidade é unha ecuación que ten como mínimo tres variables: vivenda, servizos e espazo público. A vivenda ten que ser adecuada, falaba André da calidade das vivendas, e ten que ser asequible. Agora mesmo, os últimos datos que temos, que son do INE de 2025, falan que en Galiza, non falo de Santiago, en Galiza, xa os fogares dedican o 31,5% dos seus ingresos aos gastos relacionados coa vivenda. Claro, a ONU recomenda un máximo do 30%. Por tanto, Galiza no seu conxunto xa está dedicando, xa está sufrindo un esforzo financeiro excesivo para acceder a unha vivenda. Despois, os servizos, claro, os servizos teñen que ser próximos e teñen que ser universais, non? O que dicía, porque os servizos inclúen os equipamentos, por suposto, deportivos, docentes, culturais, sanitarios, pero tamén o comercio, que ten que ser próximo, comercio de proximidade. En Estados Unidos xa falan dos desertos alimentarios, non? Que son amplas zonas residenciais onde non se pode comprar ninguna barra de pan sin coller o coche e percorrer uns kilómetros, non? Por tanto, nós necesitamos comercio que abasteza de bens e servizos esenciais para a vida cotiá, na proximidade, nas rúas, que non necesitamos coller o coche para ir ao polígono e facer a compra, non? Isto é fundamental. Despois, nos servizos tamén está, por suposto, para a habitabilidade o transporte urbano, que ten que ser de calidade, pero non só a nivel municipal, tamén a nivel metropolitano, a nivel galego. Nos podemos mellorar o transporte público a nivel municipal e reducir os desplazamentos que se producen dentro da cidade a diario, pero se non mellora o transporte metropolitano, se non mellora o transporte público a nivel galego, que é moi deficiente, eu non teño coche, e podemos dicir que o transporte público é moi deficiente neste país, non imos conseguir reducir o número de coches que entran todos os días na cidade e que tamén contribúen á congestión, non? Por tanto, a mobilidade hai que pensala tamén a nivel metropolitano, non exclusivamente municipal. E despois o espazo público. O espazo público é o lugar da expresión democrática, o lugar da cohesión, da integración, do civismo, que moitas veces complementa as deficiencias de algunhas vivendas, non? Porque no espazo público ten esa calidade que ás veces, lamentablemente, e iso hai que mellorarlo, non hai en algunhas vivendas. Por eso o espazo público é tan importante, é tan democrático, é tan factor de equidade. E o espazo público ten que ser de calidade, ten que ter árbores que dian sombra e que non se mutilen sistemáticamente como se mutilaban nesta cidade ata hai 3 anos,
que todos os anos se mutilaban as árbores e non daban sombra que non tiñan que dar. Vexamos como estaba a Avenida de Lugo hoxe e como está a Avenida de Lugo, como estaba hai 3 anos, por exemplo. Entón, ten que haber árbores, ten que haber verde, ten que haber sombra, ten que haber mobiliario urbano cómodo, que non expulse a xente, que non seña mobiliario urbano hostil, ten que haber materiais que non convirtan isto nun forno cando cheguemos a 40 graus. Entón, todo iso temos que pensarlo tamén, e dende xa estámoslo pensando, estámoslo aplicando no concurso de Conecta Central. En chegar a esos 40 grados. Bueno, para a semana xa dan 38. Sí. Vendo o que está pasando, por exemplo, en Alemanha, que están ardendo os raíles do tranvía. En fin, centrándonos nunha desas patas das que falaba agora, o da vivenda, si quería preguntarvos como é posible que chegásemos ata este punto, a sufrir unha crise habitacional destas dimensións. María José, como é posible que non se adoptasen medidas vendo o que estaba acontecendo ata agora, que empezan a poñerse medidas sobre a mesa? Bueno, nos que analizamos, por exemplo, non che podo decir nos últimos anos, pero que vimos analizando, por exemplo, os programas políticos dende hai tempo, a vivenda non aparecía en ningún programa político, por exemplo. Foi a raíz un pouco de 2015 e demais cando empeza a falarse de vivenda nos programas e demais, non? E cando se dixo que iba a haber 50.000 vivendas públicas en España, non? E cando se empeza a decir, bueno, onde van a estar esas vivendas públicas, como se vai facer e demais, pero non había un interese. E penso que, bueno, foi a propia condición do movimento neoliberal que había antes da burbulla, non? Da crise, e que era aceptado ademais por todo o mundo. É dicir, non é que houbera un máis culpable que outros, non. É dicir, todos estábamos nese círculo vicioso de se crea a vivenda vai incrementando, o vemos como un investimento que non vai perder nunca valor, os bancos che dan os créditos, eu aínda que teño un salario medio me dan facilidades crediticias para ir pagando. O malo foi que despois todo iso derivou nuns problemas e aínda tiveron que pasar uns aniños. Recordemos que os indicadores peores son 2012 e 2013 para darnos conta de que non se fixera política de vivenda pública, pero pola propia normativa vixente que houve, non había un problema ou non se visibilizaba. Andrei. Sí, chegamos a esta situación porque se quixo así. Non somos o único contexto político, dicir, de outros países, veciños e moi norteeuropeos, nos que tamén pasan cosas semellantes, pero tamén é certo que hai outras referencias, outras alternativas, pois falábase de Viena, que é un contexto do que se fala moito, hai outros contextos pois nos que se empezaron a facer as cousas mellor desde igual non tan atrás, pero sí pois con certa marxe, como por exemplo pode ser Alemanha, como pode ser Francia, que últimamente tamén se están facendo cousas moi interesantes, ou veciños máis próximos, como por exemplo en Cataluña, en Navarra ou no País Vasco, que xa saíron, que personalmente se tuvese que poñer de referente para Galiza serían eses, non? Por que estamos aquí? Pois porque se deseñaron as políticas públicas para pensar na vivenda pois como un obxecto de investimento, para extraer o maior rendimento nun mercado que, como sempre se di, o mercado da vivenda non é un mercado normal, non é un mercado de pantalóns, non é un mercado de chicles, porque este mercado, como din os economistas, é moi inelástico, esta oferta non se pode sustituir de calquera maneira, falar de oferta e demanda non ten sentido no mercado da vivenda, pero planteouse desa maneira, fixosenos creer que con xogo de oferta e demanda se resolverían todos os problemas e o único que se fixo foi contribuir a unha festa e a un enriquecimento de certas persoas nese tempo. Ángel. Sí, bueno, adelantábame antes un pouco esta resposta a lo mellor, non? Pero, bueno, estou de acordo co que estades dicindo, é dicir, penso que bueno, que de alguma maneira hubo un pacto social, ¿no? Probablemente inconsciente ou non del todo consciente, no que todos entendimos que a vivenda era un sector no que, bueno, alimentaba o dinamismo económico da máquina do Estado e ao mesmo tempo servía para que canalizáramos os nosos aforros nun país na que hai unha cultura tremendamente predominante desde fai xa bastantes anos, desde os anos do franquismo, non? Na que a xente quere ser propietaria, non? Pensando que esa era unha situación estable, que garantida para sempre, non?
Claro, a realidade demostrarnos que equivocámonos nese diagnóstico, non? E claro, cando se cambian as coyunturas de estabilidade que permitían que ese sistema de unha maneira fose máis ou menos estable, penso que a partir un pouco da crisis, a gran crisis, na que se produce un momento de tensión financiera moi importante, no caso concreto da construción, un destrozo absoluto do sector productivo da construción, moitísima pérdida de empresas que estaban nun sector que era tremendamente dinámico, unha quebra de confianza tamén, que fai que a xente que está a que saliu xa non quere volver, a que está, pois xa non está como estaba, non? É dicir, está como moito máis cauta, non? Para colmo, tras esa crisis foron chegando outras, non? A que os precios empezaron a incrementarse, agora encontrámonos tamén con que, ademais do incremento dos precios dos materiais, encontramos con unha crisis de man de obra, entonces é como unha especie de tormenta perfecta que se ha ido montando e que fai que o mercado, bueno, o mercado fixo que ten que facer, que é adaptarse ás súas mellores condicións para poder facer o seu produto. E o seu produto encontra que na parte da vivenda asequible, esa na que todos máis ou menos necesitamos acceder, pois non hai un produto que poda ofrecer. Entón, base a outro tipo de segmentos, encontrámonos con que queda un valeiro que, ademais, por a propia dinámica da estructura productiva do sector, pois tardaremos anos en poder reconfigurar. Esa é a tua perspectiva, que vamos a tardar moitos anos. Cantos? A ver, non sei, eu, bueno, primeiro, salientar que penso que desde fai xa uns anos, penso que todas as administracións han convertido a vivenda no problema número 1, non? Con lo cual, eso xa é positivo, non? E tamén que todos adquirimos unha conciencia social de que temos un problema que temos que afrontar, pois, de fronte, non? Pero, claro, un edificio de vivenda colectiva dos que eu traballei personalmente, pois podo decir que desde que se arranca coa compra dun solar hasta que os propietarios entran na vivenda en condicións normais e tercamente normais, pois igual estamos falando de 5 anos, non? Entón, claro, son procesos longos, non é nada doado poder simplificalos, a xestión do solo aínda incrementa moito máis esos prazos, entón, claro, pensar en medidas a curto prazo, bueno, penso que non queda outro remedio que construir vivendas, probablemente, pero ten que haber outras medidas. Da eficacia desas outras medidas, pois dependerá que realmente sexamos capaces non de solucionar o problema, pero sí de alguna maneira de palialo, aliviarlo nun prazo máis. Por dar un dato, non? Falábase antes que hai 6.000 vivendas baleiras en Santiago, non? Pois en Santiago as estadísticas do colexio nos din que se construen aproximadamente nos últimos 5 ou 6 anos de orden de 110 vivendas, vivenda colectiva. Poñamos que con vivenda rehabilitación ou vivenda unifamiliar, pois non chegarían nin a duplicarse probablemente. Bueno, a lo mellor eso nos dá unha pista, non, de por onde deberíamos de... Sí, onde deberían ir as medidas. E ante esta radiografía que estamos esbozando e dibuixando, concelleiro, a sensación da cidadanía de que se está chegando tarde. Claro, porque isto é un problema que os cidadáns percibiron moito antes de que as administracións se desen conta de que había que empezar a tomar medidas ou que quixesen tomar medidas. Bueno, que eu lembro cando, claro, que xa se dixo, non? Estou totalmente de acordo. O sistema neoliberal que se puxo en marcha nos anos 80, que agora é absolutamente xemónico no mundo, bueno, implica a mercantilización de todas as esferas da vida, e, por tanto, tamén, por suposto, a mercantilización da vivenda, non? Que se converte nunha reserva de valor, non? A vivenda como reserva de valor, como almacén de cartos, como investimento, como activo financeiro por riba do seu valor como fogar, non? Entón, esta situación que vivimos é o resultado das políticas determinadas que buscaban exactamente isto. Non é un fallo de mercado, é a consecuencia de deixar o dereito á vivenda durante moitas décadas en maus exclusivamente do mercado, que non ten como objetivo principal satisfacer un dereito, senón ten outros objetivos que son lexítimos, pero que son os objetivos do mercado. Se deixamos a satisfacción dun dereito fundamental en maus exclusivamente do mercado, que foi o que o PP e o PSOE fixeron durante décadas por igual, temos este resultado. Eu lembro cando eu estaba na carreira, 2005, 2006, 2007,
os medios de comunicación falaban do aumento do prezo da vivenda como unha cousa positiva. É dicir, que o incremento do prezo da vivenda nese escenario pre-crise de 2008, pre-colapso da burbulla inmobiliaria financeira, era unha noticia positiva. Entón, claro, hoxe isto é un resultado de toda aquela visión da vivenda como reserva de valor, como aforro, como produto de investimento. Isto é o que nos leva hoxe, non? Entón, non é tanto que se chegue tarde, sino que durante moitas décadas non se priorizou o que había que priorizar. E por iso é importante, en primeiro lugar, que non dirixan a solución a esta situación os mesmos que nos levaron a ela. Eso me parece esencial. As mesmas persoas que durante décadas tomaron pésimas decisións que nos levaron a esta situación non están legitimadas, nin capacitadas, nin cualificadas para sair desta solución. Creo que isto é básico. En segundo lugar, non podemos utilizar as mesmas ferramentas que nos levaron a esta situación. Hai que utilizar outras ferramentas. Por iso é importante explorar outras alternativas, outras formas de traballar, outras formas de abordar esta cuestión. E Andrei falaba moito, por exemplo, do tema da oferta, non? Claro, el falaba dos mercados dos chicles, eu falo do mercado dos aguacates. E dixen en varias ocasións que o mercado da vivenda non funciona como o mercado dos aguacates. Entón, o incremento da oferta per se non vai baixar o prezo da vivenda. Necesitamos máis oferta, pero non calquera tipo de oferta. Necesitamos máis oferta de vivenda protexida con cualificación permanente. Durante moitas décadas, toda a vivenda protexida que se fixo no país, que foi moitísima, era con cualificación temporal, moita perdeu a cualificación, evaporouse ese stock de vivenda protexida, e a que non se evaporou, vai se evaporar nos próximos anos. Iso foi unha pésima decisión que tomaron persoas concretas de partidos políticos concretos. Sí, concordo. Eu que, bueno, é certo, é dicir, a vivenda pública perdeu o seu carácter público, entrou no mercado, xente que vivía nela, hai digamos, unha sustitución xeracional, non? De xente que vivía en vivenda pública, que a puxo no mercado como outro tipo de vivenda e se perdimos ese stock, entón é un problema. Eu penso que se chegou tarde ou non se quiso pensar en vivenda pública, en que había que combinar vivenda de promoción privada con vivenda pública como se fixo noutros países, como estamos a comentar, pero penso que tamén había outro engadido, non? Ademais de que a vivenda pública fora escasa. A vivenda pública, eu que vivín toda a miña vida en vivenda pública en Coruña, estaba en certa medida estigmatizada tamén. E, por outro lado, era unha vivenda pública de baixa calidade, non? En ese sentido, volvo a retomar a idea de conforto urbano que comentaba antes, que falábamos de cidade de calidade, non? Porque penso que se nos temos en conta, estamos centrando en Santiago, pero noutras cidades galegas, como pode ser Coruña ou como pode ser Vigo, non? Son un poquinho máis grandes, se nos temos en conta onde vive a xente, a maior porcentaxe de xente, a xente vive nos barrios. E os barrios foron, desde o meu punto de vista, os grandes esquecidos, moitas veces para mellorar a calidade urbanística que decíamos, dos espazos libres, a calidade edificatoria e demais, non? Entón, tamén, bueno, hai que coidar eses espazos. Pero, obviamente, a vivenda pública chegamos tarde porque non foi unha prioridade. Por ir avanzando hai unha sensación que añadir algo máis. Non. Hai unha sensación moi extendida de que Santiago leva 2 décadas perdidas, que falta un modelo de cidade claro ao longo de diferentes mandatos. Que hai de certo nesta afirmación, María José? Bueno, eu penso que Santiago nun momento determinado tivo un modelo de cidade. Eu sempre abogo, cando me invitan a ser algunha mesa, sempre o que digo, que hai que ter moi claro que modelo de cidade é o que queremos. E logo, a partir de aí, ir facendo. Porque sí que é certo que durante, xa levamos uns tempos de crise e demais, que se foi facendo ou intervindo na cidade con melloras sectoriais pero ailladas. Non daba a sensación precisamente diso, de que non había un modelo. Desde o meu punto de vista, iso é clave. É dicir, ti podes ter limitacións orzamentarias, obviamente non podes arranxar a cidade na súa totalidade, obviamente, pero sí que hai que ter un modelo de cidade. E volvo a coller unha idea que se dixo na primeira mesa en relación á vivenda, que é un pacto político. É dicir, temos que chegar a uns comuns
digamos, nos que esteamos de acordo de que modelo de cidade é o que queremos, independentemente que logo podamos facer outras cousas de mellora e demais. E podemos ir intervindo en sectores urbanos, en función dos orzamentos que teñamos, pero ten que ser unha planificación coherente e cohesionada, porque senón o que imos ter melloras puntuais, ailladas, que van a estar ailladas, non vai haber unha capilaridade, non vai haber unha cohesión, non? Imos a seguir nesa fragmentación urbana da que se está falando continuamente, non? E non temos unha sensación de mellora. Se nos favorecemos esa capilaridade, precisamente a xente poderá ir de uns espazos a outros por sitios agradables, poderá estar en sitios que lle xeren confort e sosego ao longo da cidade. Ángel, Santiago precisa unha profunda transformación como a que se acometeu, creo que todos a temos na cabeza durante a etapa de Xerardo Estévez, ou ti es dos que desmitifica un pouco esa etapa e non cree que nas últimas décadas se teña perdido a oportunidade de que Santiago seguise avanzando? Bueno, yo primero me niego a ser pesimista, es decir, me parece que non comparto esa idea a veces que hai de que estamos nunha época, unha cidade en crisis. É certo que probablemente a transformación que se fixo durante a época de Xerardo pois foi excepcional e casi, pero penso que tamén un ten que ter a conciencia de que o excepcional a veces non é o habitual, é dicir, non podes estar permanentemente no excepcional e a lo mellor aí tamén como arquitecto e como amigo tamén a lo mellor non son moi objetivo, pero entendo que fixos unha transformación un tempo relativamente corto, con unha visión de cidade que, bueno, pois transformou radicalmente a cidade e convertiuna en unha cidade esta habitable que maravillosa que hoxe podemos disfrutar. Dentro de eso sí que é certo que hai que adaptala aos novos tempos, ¿no? E penso que esa está intentando. É certo que a discontinuidade política non axuda moito, non? A que haxa proxectos que podan, porque a veces unha legislatura é un prazo moi curto e en ese sentido, pues Santiago polo que sexa ha estado cambiando sistemáticamente nos últimos anos de equipos de goberno e probablemente eso, unido a que non hai unha concertación ou unos acordos básicos de políticas hacia onde camiñar, pois fan que bueno, pois que a lo mellor se adoleza de algúns hándicaps, ¿no? Sí que me parece moi importante en ese sentido, que antes comentaba o concelleiro, que bueno, unha das cousas que creo que había que intentar é ter unha visión un pouco máis territorial ou comarcal, ¿no? Porque moitos dos problemas que ten Santiago teñen que ver co esa periferia que realmente que convive todos os días, pero convive de alguna maneira disfuncionalmente, ¿no? Entonces, en ese sentido, bueno, pues penso que aí hai unha oportunidade enorme, ¿no? De repensar a cidade en función tamén da colaboración da coordinación co seu territorio, ¿no? Bueno, e despois hai actuacións de mellora, a mobilidade é un factor moi importante, pero bueno, tamén penso que hai que ter un pouco de atención, o especial cuidado tamén cos novos desenrolos que se están facendo, porque, bueno, al final non deixan de ser medidas que son como moi de urxencia, necesarias, loables, pero claro, a veces as medidas urxentes tamén teñen consecuencias despois porque precisamente a urxencia se converte na prioridade fundamental e convén non deixar de lado pois que expansións que se están desenrolando van a ser a cidade ou ese tecido do futuro que ten que engranarse correctamente co resto da cidade, ter a calidade que requerimos dela, non? Porque senón será a solución para un problema total ou parcial, pero pode ser tamén un problema de futuro, non? Andrei. Sí, eu creo que, volvendo un pouco ao que comentabas antes, o modelo de cidade de Santiago está marcando a Xunta agora mesmo con esta aposta pola industrialización do sector turístico en Galicia e o xacobeísmo e o camiño de Santiago, non? Estáse
bueno, víase recentemente nesta discusión que había sobre os aeroportos a posibilidade de especializar o aeroporto de Santiago para o sector turístico, e iso penso que condiciona moito pois o modelo de cidade que se pode facer, porque ao final a actividade económica e social é o que vai a marcar con independencia das políticas públicas para onde se move a cidade. De todos os xeitos, efectivamente, tamén se está encontrando pois, esta aposta política con unha cidade que marca a súa propia vontade e que dice aquí queremos vivir, queremos facer cidade, e é certo que sin tratar de ser moi fatalista, pues tamén penso que é certo que Santiago é unha cidade moi habitable, que tampouco estamos nun punto crítico sin retorno e que existen solucións. O que pasa é que efectivamente para acadar estas solucións e lograr un modelo de cidade pois ideal, imos precisar de moita colaboración entre diferentes niveis de administración. Por recoller unha das ideas que lanzaba Ángel, un mandato é insuficiente para poder poñer en marcha un proxecto político como que ti querías levar a cabo ou ti queres levar a cabo dentro da túa concellería. Sí, claramente, antes Ángel dicía o tempo que leva só edificar, o sea, un edificio, non? O sea, o tempo que transcorre, que falaba de 5 anos, entre que se comeza a traballar nun proxecto ou que se adquire unha parcela e que se entregan unhas vivendas e se empezan a habitar esas vivendas, pasan 5 anos, non? Pois imaginemos o tempo que fai falta para plasmar, para implementar, para materializar un modelo de cidade. Nós temos un modelo de cidade, que é un modelo de cidade compacta, verde e inclusiva. Compacta significa que os desplazamentos son pequenos, que as distancias son pequenas, ¿no? Que se poden percorrer facilmente a pé ou en bicicleta sen necesidade de medios motorizados. Verde significa que hai árbores non só nos parques, que temos moitos e moi bons, sino tamén nas rúas, nas prazas, nos barrios, alrededor dos edificios, nos lugares onde vivimos, onde pasamos a maior parte do día. ¿No? E inclusiva significa que a xente pode vivir aí sin deixar todo o seu soldo nunha vivenda ou en servizos básicos. ¿No? Entón, compacta, verde, inclusiva, esas son os 3 piares do noso modelo urbano que temos clarísimo, pero, lóxicamente, non se materializa en 4 anos. Cara, onde debe ou pode medrar a cidade, concelleiro, e si cree que pode haber risco de crear periferias, novas desigualdades como se apuntaba na mesa anterior? Bueno, podese medrar de moitas formas. Podese medrar en vertical, podese medrar en horizontal, e se medras en horizontal, podes medrar cara afora ou cara adentro. Na miña opinión, hai que medrar cara adentro. Santiago, de feito, o Plan Xeral de Santiago delimita 42 ámbitos de solo urbano non consolidado con capacidade para 240.000, case 240.000 metros carrados construídos de uso residencial. En solo urbano non consolidado. Non estou falando de urbanizables de expansión. Estou falando de tecido que está dentro do propio tecido urbano, que está sin desenvolver, que é edificable, que pode contribuir a incrementar a oferta e, ademais, coser barrios, ¿no? O sea, completar, ¿no? Compactar eses tecidos intersticiais que poderíamos decir, ¿no? Entón, a idea é esa, ¿no? A idea é compactar. Esa eu creo que ten que ser o obxectivo. Ángel, compartes? Bueno, non teño a mellor unha visión tan clara porque tampouco é o meu cometido así. Pero bueno, creo que, claro, que sí que é certo que é bon compactar, ir teixendo un pouco uns barrios con outros, en ese sentido, bueno, a millora do espacio público, unha actuación na que está traballando desde fai tempo e que é moi necesaria, a resolución correcta da mobilidade interior, a conectividade coa periferia, bueno, son retos que sí, que son enormemente necesarios, non? Hai que ter en conta nese crecemento da cidade que se evite esas desigualdades das que falábamos antes e incluso esa creación de guetos, como alertaba Ana Pardo da ONG Provivenda. Sí. Eu penso que sí, recollendo a idea que decía Ángel antes dos pías, ¿no? que se están a desenvolver, penso que hai que ter cuidado simplemente en donde se localizan e como se vai a facer o seu tratamento. Eu son da idea de que hai que consolidar
o espazo, concordo con Iago en que hai moito espazo donde construir, o que pasa que agora parece que temos que construir de 5.000 en 5.000, non? Que decir, non se poden construir 200, 400, non hai que ir ao máximo. Eu sempre digo que, bueno, que quizáis eso tamén estea co que nos van a limitar a artificialización do solo nunhas décadas, non? De que non nos van deixar construir máis, entón temos que aproveitar o máximo de construción agora, por se acaso que poda pasar. Pero penso que é un problema porque, falando da emerxencia que se mencionaba anteriormente, non, de que estamos evidentemente nunha emerxencia, a emerxencia non pode xustificar que se xeren barrios aillados. Pensemos que moitas veces quedan do outro lado de vías de alta, non vou dicir de alta capacidade, pero vías de entrada ou saída da cidade que cortan ou aillan ese barrio. Logo temos que pensar como favorecemos que a xente se mova a pé, que atravese esas vías. Bueno, volvo a insistir en que se faga calidade urbanística, que eses barrios teñan comercio, que teñan transporte, que podan ir camiñando, que teñan un espazo público de calidade. Fomentar a calidade e a habitabilidade neles. E non se pode perder de vista que estamos falando de dereitos fundamentais. Antes o facíamos na anterior mesa porque, bueno, o mercado está expulsando a moitas persoas dese dereito de poder acceder a unha vivenda, Andrei. Sí, a vivenda é un dereito fundamental, é un dereito constitucional, aínda que hai algúns xuristas que se empeñan en dicir o contrario, a pesar de que o texto di expresamente o que di, non? Bueno, eu creo que durante moito tempo nos esquecimos de que era un dereito. É certo que moitos sistemas xurídicos non está constitucionalizado, non está formalizado dunha mesma maneira que igual que nos encontramos na tradición que afortunadamente fomos capaces de construir aquí, pero é certo que nos últimos anos, grazas, precisamente como se comentaba na mesa anterior, o traballo dos movementos sociais e, por desgraza, tamén se cadra como unha resposta á crise financeira, pois estuvose poñendo máis sobre a mesa a importancia do dereito a vivenda e recordándonos que efectivamente é un dereito fundamental que hoxe en día está consagrado nos tratados internacionais, en instrumentos que dirixen as políticas financeiras da Unión Europea e que debemos respetar e que as políticas públicas teñen que respetar, efectivamente. Imos a ir rematando, vou vos a pedir unha última reflexión. O obxectivo final é buscar cidades nas que realmente se poda vivir, nas cidades nas que nos guste, ademais, vivir, nas que disfrutemos de poder vivir. Como conseguilo, María José, e sobre todo como vos imaginades que ten que ser Santiago dentro dunha década, se adoptan as medidas que se teñen que adoptar? Bueno, pois eu recollendo algunhas ideas que comentaba Iago, eu penso que unha cidade onde podas estar de xeito apacible. E para min eso significa reducir en moitos sectores urbanos carga de automóvil, por exemplo, non? Ainda que sei que é polémico e que non é doado, non? Non quere dicir que non podas entrar na cidade ou que non podan pasar coches pola cidade, sino que temos que ter presente cal é a capacidade de carga que pode soportar determinado espazo urbano, porque desta maneira tamén tipo de xerar espazos públicos que se xan máis agradables, que se xan para socializar, que podan estar os maiores, que podan estar os nenos, e recollo tamén a idea de espazo verde, pero tamén xa por meter os tres piares, non, que comentábamos antes, que configuran esa paisaxe urbana, bueno, pois con uns edificios que visibilicen tamén unha mellor calidade, non? Calidade estética por fora, pero calidade habitacional por dentro. É dicir, ahora hai axudas, estamos nesas, non, de axudas europeas que poden facilitar, mellorar o confort habitacional, porque non é sempre estar fora, e tamén poder vivir dentro das vivendas que nos ofrecen. Claro, para iso necesitamos ademais que a cidade non expulse, vamos a poñer expulsar entre comillas, aos habitantes as zonas limítrofes, porque senón se temos que vir a traballar a Santiago, o transporte metropolitano, en fin, deixa moito que desexar, o transporte urbano vaise mellorar,
en principio, a finais deste ano, entrará en vigor ese contrato que levou tantísimo tempo poñer en marcha, pero claro, é moi difícil se a cidade non consegue reter ou dar facilidades para que a xente poda vivir en Compostela, se ao final temos que ir os concellos da contorna, evitar, non? Ter que vir no coche. Iso entendo que require unha reflexión tamén máis profunda e colaboración entre diferentes administracións para poder en marcha ese... Obviamente, pero hai mecanismos, Sí, no, claro, que xa estou seguro. Hai mecanismos para que a xente poda achegarse a Santiago e logo, pois, a unha determinada zona, moverse ou ben a pé ou con outros medios. O que pasa é que iso supón unha reflexión, unha transformación na que todos temos que estar encamiñados. Andrei, como nos imaginamos Santiago dentro de 10 anos? Como debería de ser para que podamos decir que realmente é unha cidade máis habitable do que hoxe? Porque eu me quedo coa idea optimista que estás desexando todos de que Santiago é unha boa cidade para vivir, idea que comparto, pero como debería ser dentro de 10 anos para que sexa máis habitable? O horizonte son 10 anos, non? Tendo en conta o que as conversas que estamos falando do que leva a construir vivenda. Entón direi que me gustaría que fose unha cidade na que non se descalificase vivenda protexida, na que se construíse máis vivenda protexida, máis vivenda pública, e na que existisen formas de tenza alternativas que permitisen promover a vivenda social de outras maneiras. Lóxicamente, isto non vai depender únicamente só da administración municipal. Pero, bueno, se o horizonte son 10 anos, con iso xa me daría por contento. Ángel. Pois eu estaba pensando que a cidade que me gustaría seguir vivindo dentro de 10 anos sería unha cidade pois máis aberta, sobre todo quizás máis articulada, non? Máis articulada pois cos seus barrios, máis articulada cos seus municipios ao redor, non? Na que a mobilidade, esa articulación se base en unha mobilidade correcta, na resolución, dunhas relacións onde uns contaxen aos outros das súas bondades, non? Unha cidade máis verde, que resolva mellor os seus... máis verde donde non o é, que penso que é unha cidade realmente moi verde xa en este momento, non? Pero que resolva mellor, o que resolva ben os seus valeiros, non? Valeiros, por exemplo, de toda esa vivenda non habitada, non? Que poda ser de alguna maneira activada ou reutilizada ou rehabilitada, porque, ao fin e ao cabo, non debemos de esquecer o compromiso de sostenibilidade que temos que ter, non? Unha cidade tamén con máis información, onde as políticas de vivendas estén concertadas, onde teñamos moitos máis datos para poder realmente non especular, sino, fixar políticas máis claras, máis quirúrxicas, probablemente. Incluso, xa indo un pouco máis alá, gustaríame que realmente se activasen pois algún tipo de sistema ou de mecanismo que permitira tamén que a vivenda se podera afrontar dunha maneira incluso un pouco máis científica, non? Porque, ao fin e ao cabo, os arquitectos facemos proxectos, pero facemos proxectos como os farmacéuticos facían as súas recetas magistrales, non? Penso que estaría ben que xa que a vivenda é unha necesidade acuciante tan relevante para a vida de todos, pois se houbera think tanks ou laboratorios de investigación que permitiran saber mellor como industrializar esas vivendas, como facelas máis rápido, como facelas máis sostibles, máis eficientes, máis económicas, e iso realmente non o hai. Concelleiro, pechamos. Bueno, a mí gustoume todo o que dixeron e gustoume sobre todo o que dixo Ángel Cid de xestionar os valeiros. Eu creo que aí está o desafío. E ademais non é un desafío exclusivo de Santiago. Eu creo que Galiza no seu conxunto ten que aprender a xestionar o seu valeiro, non? Os valeiros territoriais, os valeiros funcionais, os valeiros económicos. Entón, creo que aí está justamente o desafío e a oportunidade, non? En Santiago hai un desafío e hai unha oportunidade no valeiro, no que está sen uso ou no que está infrautilizado. E falo tanto de edificios como de terreos que podían ter un mellor uso. Eu creo que aí está o truco. E tamén, abro melón, creo que a planificación urbanística non debería facerse a nivel municipal. Creo que todo o que pasou na contorna de Santiago pasou porque a planificación urbanística é a nivel municipal. Entón, onde aparecían os desenvolvimentos periféricos? Exactamente no límite do municipio, non? Ali onde había outra planificación ou non había planificación, non? Entón, é importante planificar as áreas funcionais urbanas, non exclusivamente os municipios. Eso vese perfectamente na Coruña. O municipio da Coruña é
unha parte minúscula da área metropolitana da Coruña, non? O municipio de Santiago é moito máis grande, por tanto é unha parte moito máis grande da área metropolitana de Santiago, pero en todo caso é unha parte dunha área metropolitana que hai que ordenar no seu conxunto. Se seguimos facendo urbanismo a nivel municipal, non imos abordar a complexidade dos fenómenos urbanos no século XXI, que non son os dos anos 60. Queda aberto ese melón. Iago Lestegas, concelleiro de Urbanismo e Vivenda, moitísimas gracias por estar connosco. María José Piñeira, profesora do Departamento de Xeografía da Universidade de Santiago, tamén moitísimas gracias por estar connosco. María José, André Quintiá, investigador, membro do Grupo Armela, graciñas, e Ángel Cid, presidente da delegación en Santiago de Compostela do Colexio de Arquitectos de Galicia. Gracias tamén, grazas aos 4 por compartir as vosas reflexións e a vosa análise sobre como facer a nosa cidade unha cidade máis habitable. Graciñas. A todos vos tamén grazas por seguirnos unha vez máis nesta nova edición de Conversa, nesta reflexión sobre unha das principais preocupacións hoxe en día da cidadanía, que non é outro que o acceso a unha vivenda digna. O diagnóstico está claro, despois destas dúas mesas, tamén as propostas para seguir a dar resposta a esa demanda, porque cando falamos de acceso a vivenda, estamos a falar de oportunidades para os cidadáns. Cando falamos de cidades habitables, estamos a falar de calidade de vida, quedou tamén moi claro nesta mesa. E cando falamos de planificación, estamos a falar de decisións que van a marcar o noso presente e, sobre todo, o noso futuro. O diagnóstico queda claro, agora queda poñelo en práctica aqueles que teñen a posibilidade de facelo. Moitísimas gracias e ata o próximo Conversa.